Boa tarde aos sacrificados que non lles preocupa moito o deporte nacional. O encontro que imos ter hoxe é un dos que esta serie de encontros que se viñeron desenvolvendo nesta primeira mitade do ano e xira alrededor da arqueoloxía na cidade e trata de ilustrar ou expoñer toda a problemática que xira alrededor da arqueoloxía urbana a través de dous exemplos, de dúas intervencións nos xacementos romanos de Vigo e Lugo. Cada unha destas intervencións e a súa problemática vai ser exposta por tres persoas que explican un pouco as circunstancias desas intervencións dende as perspectivas da Administración Autonómica, desa Xunta de Galicia, a xestión que se fai de protección do patrimonio cultural nesos ámbitos. Dende o Concello, no caso de Lugo e no caso de Vigo, non foi posible contar coa arqueóloga municipal, pero contamos con unha persoa que coñece amplamente o xacemento de Vigo, o xacemento Pontevedra Areal, e a experiencia de quen interviu directamente nesa excavación, nesa intervención sobre na excavación no caso de Vigo e excavación e musealización no caso de Lugo. Pedímoslle a Xulio Carballo, que é un compañeiro moi ben disposto, que nos fixera unha breve presentación de cal é a historia da xestión da arqueoloxía urbana en Galicia a modo de introdución á exposición posterior, aínda que a experiencia de Xulio noutros ámbitos da arqueoloxía, a súa experiencia na xestión de toda a problemática que xira alrededor do xacemento Pontevedra Areal e da arqueoloxía de Vigo, dalle autoridade máis que suficiente para facer esta exposición. E, en relación co xacemento de Vigo, imos contar con Adolfo Fernández, investigador da Universidade de Vigo, que nos vai situar no contexto da intervención da factoría de Salga na Rúa Marqués de Valladares, e Juan Carlos Castro, da empresa Anta de Moura, que é quen realizou a intervención. No caso do Templo Romano no Círculo das Artes de Lugo, contamos con Gonzalo Mejide, que é arqueólogo da Delegación de Lugo, da Consellería de Cultura, con Enrique González, arqueólogo municipal e coñecedor do xacemento romano de Lugo, e con Roberto Bartolomé, que interviu nesa excavación e na musealización que se fixo no Círculo das Artes. Ben, deixo-vos con Xulio, que nos vai falar da historia da xestión da arqueoloxía urbana en Galicia. Que? Sí. Vale. Boa tarde. Grazas ao Consello da Cultura e especialmente a Teresa por terme convidado a dar esta pequena charla. Evidentemente, xa o dixo ela, somos compañeiros e tiñame moi ao lado para chamarme e vir a pegar unha charla. Bueno, a problemática da arqueoloxía urbana en Galicia non é moi distinta da problemática da arqueoloxía urbana en calquera outro contexto, sexa no español, sexa no europeo, sexa no mundial, cas súas diferencias da evolución económica e social. Por iso quero contextualizala un pouco, primeiro na arqueoloxía europea e, segundo lugar, na arqueoloxía da Península Ibérica. E depois entrarei nun segundo apartado que é da arqueoloxía urbana en Galicia. Hai moitas cosas que comentar, tanto desde o punto de vista dos términos empregados, que é a arqueoloxía urbana en sí mesma, como as peculiaridades desta arqueoloxía desenvolta en ámbito urbano. Moitas veces, volvo para atrás, moitas veces a arqueoloxía foi, agora o é menos, pero aínda sigue sendo, un dos grandes olvidados do urbanismo, sobre todo nos ámbitos dos conxuntos históricos, porque o urbanismo casi sempre, incluso en Galicia, está entendido como con vistas á edificabilidade, á edificación, non a outro tipo de realidades ou contextos históricos ou ambientais que serían desexables.
Por iso, moitas veces, para a maioría dos axentes que interveñen na arqueoloxía urbana, os restos arqueolóxicos aínda siguen sendo un mal menor que hai que aturar e que hai que aguantar, xa o repito, porque hai unha normativa que o protexe. Isto non era así hai moitos anos era aínda bastante peor e deso imos dar conta. Ben, que se entende por arqueoloxía urbana? Por arqueoloxía urbana podemos entender a arqueoloxía realizada na cidade, que é o término máis habitual e coloquial co que empregamos, pero tamén se podría entender por arqueoloxía urbana unha arqueoloxía das cidades desde un punto de vista histórico. Pero tamén habería un terceiro concepto que moi raramente o estamos empregando, que a da arqueoloxía feita nas cidades con unha organización predeterminada, con unha investigación científica e cunha divulgación adecuada. Ese tipo de arqueoloxía urbana, que sería arqueoloxía con mayúsculas, non se está facendo, desgraciadamente. Hai moita problemática na arqueoloxía urbana. Por exemplo, por un lado está a conciencia dos cidadáns sobre a historia da cidade na que viven. En Santiago se excusa de dicir, pero bueno, a historia o cidadán, a historia de Santiago que coñece e que valora a historia máis recente, a historia medieval, a historia relacionada ca Catedral de Santiago, e os restos arqueolóxicos lle quedan un pouco máis longe. Eu non quero deixar de comentar, por exemplo, no ano 86, un concelleiro, non sei se era de urbanismo, pero un concelleiro de Lugo decía, porque mo dixo a min, que as murallas de Lugo había que tiralas para facer unha gran avenida para que atraer o turismo á cidade de Lugo. Hoxe en día, a ningún político de Lugo se lle ocorría decir isto. É dicir, hai que recoñecer que houve unha evolución na conciencia urbana e política dos restos arqueolóxicos dentro da cidade, e iso é innegable. Por outro lado, as cidades non é o que estamos vendo, as cidades teñen unha historia debaixo, están soterradas, hai distintos niveles de cidade. A cidade se foi reconstruindo sobre sí mesma. A arquitectura que vemos hoxe en día é unha arquitectura que se superpón e a veces destrue arquitecturas anteriores. Desde ese punto de vista, esa valoración da cidade como un conxunto de cidades que van evolucionando e reformándose, aínda está por ser tomada en consideración nos aspectos urbanísticos. Por outro lado, os métodos de intervención na arqueoloxía urbana evidentemente son iguais que o resto dos métodos de arqueoloxía realizados no ámbito rural ou noutros tipos de contextos. Pero entendo que non así necesariamente sempre as técnicas. Hai moitas técnicas en arqueoloxía urbana que son habituais nese medio e non noutros. Por exemplo, as entibacións, as bombas de achique de auga. Esos non son habituais na arqueoloxía bucólica ou na arqueoloxía de campo. Na arqueoloxía de investigación tampouco. É un medio máis duro no cal hai que ter en conta outras consideracións. Hai que ter en conta cuestións de seguridade, que aínda non temos moi en conta os arqueólogos e nos están obrigando a facer cursos de seguridade en obra, cousa que é conveniente, moi conveniente. Por outro lado, hai condicionantes no ámbito urbano, ademais dos económicos, políticos, sociais, etcétera, hai os condicionantes para comprender o xacimento sobre cal se actúa que é a cidade. Normalmente se excavan pequenas parcelas, soares, unha zona pública, pero eso só é unha parte do conxunto do xacemento. Depois quería ver se tiña aí outra imaxe. A veces, cando se excava un soar, as estruturas, as edificacións, as arquitecturas antigas prolónganse sobre os soares colindantes. É dicir, non se pode entender un soar como moitas veces os arqueólogos erróneamente, sin decatarse, chaman a un soar o xacimento arqueolóxico no que apareceron. Non é un xacimento, é unha parte do xacimento o soar. E para poder entender ese soar, os restos arqueolóxicos que aparecen nese soar, hai que contextualizados dentro do aspecto xeral que é a cidade ou o xacimento, se é que non é unha cidade. Por outro lado, están os criterios que se poden empregar en conservación dos restos arqueolóxicos e inmobles que poidan aparecer, é dicir, as ruínas de arquitecturas. Cando débense conservar todas as ruínas de arquitecturas nun contexto urbano, son, aparte, caldelas, que criterios se deben expoir. É unha cuestión que, evidentemente, está a debate. Moi frecuentemente, o criterio que máis se utiliza é o da monumentalidade. Pero vamos a supoñer que na cidade de Santiago existira un xacemento paleolítico, é el Nova Más do mundo mundial.
lle prestaríamos igual atención a eses restos que son apenas visibles por un ollo non arqueolóxico á hora de conservarlo in situ? Probablemente non. Entón, aí o que estamos empregando é un criterio de valoración da monumentalidade, que prima sobre moitos outros criterios, a veces. Por outro lado, eu entendo que está en discusión aínda que nestes momentos parece que estaría claro que o financiamento é esencialmente privado, que o financiamento público hai que discutilo se as administracións públicas deben intervir máis menos nese financiamento. Para min é un tema que está aínda por debatirse. Por penúltimo, o da investigación e coordinación das intervencións. Para min ese é o aspecto máis importante, unha das eivas importantes da arqueoloxía urbana. Hagas casos moi puntuais, Lugo, pero ainda así non está completo, que desde o Servizo de Arqueoloxía Municipal se coordinan algo as intervencións arqueolóxicas e se trata de investigar parte. Non chega a ser un equipo de investigación porque non ten os medios humanos e económicos suficientes, nin técnicos, para poder acometer esa investigación. E iso parece ser que o único que está preocupando nestes momentos é sacar os restos arqueolóxicos dese sitio, sexa por conservación in situ ou non, e despois Dios dirá. Ese, para min, é un dos grandes problemas. Por último, a divulgación das intervencións arqueolóxicas. As intervencións arqueolóxicas en ámbito urbano raramente se divulgan. Obviamente non se divulgan porque os promotores non queren, que son os financiadores desa intervención. E máis, hai bastantes conflitos por dar información desde as administracións públicas á prensa do que aparece neses soares que están financiados por particulares, por promotores inmobiliarios normalmente. Falta esa investigación durante a intervención, falta a divulgación para todos os públicos con posterioridade á intervención, pero tamén falta, por suposto, a divulgación científica. Bueno, a arqueoloxía urbana en Europa quizáis nace con peso a partir dos anos 60, sobre todo, 60-70, tamén na Península Ibérica, depois falaremos, pero fundamentalmente nos países máis occidentais e esencialmente que sempre se tomou como modelo o caso de Londres, en Gran Bretaña. O caso de Londres sufriu distintas alteracións desde unha arqueoloxía pública, unha arqueoloxía eminentemente privada, con modificacións daqui, modificacións de alá. Pero sigue sendo realmente, polo menos, un caso exemplar a efectos de intervención, documentación e conservación deses restos. O xacemento arqueolóxico, para min, é un arquivo, para min e para moitos arqueólogos, non para min, para moitos arqueólogos, dos arqueólogos das generacións máis recentes, é un arquivo, algo que se chama, que os franceses e outros chaman un arquivo do solo. E iso non é un monumento, non é unha arquitectura impresionante, non é historia da arte. A arqueoloxía, felizmente, xa desde o mundo anglosaxón se desprendeu desa pesada rémora que era a historia da arte, a arqueoloxía equiparable á historia da arte. En algúns momentos da historia da arqueoloxía, o máis importante era estudar a estatuaria grega, romana, as grandes templos, as grandes monumentalidades, mentras outro tipo de arqueoloxía non era entendida ou apreciada. Bueno, a arqueoloxía, felizmente, penso que se desprendeu en enorme medida desa rémora e é unha arqueoloxía vinculada á historia, vinculada á antropoloxía e vinculada a outro tipo de cuestións que non son as artísticas, aínda que tamén están aí. En Europa non sempre, porque en Inglaterra non. A protección do patrimonio arqueolóxico pasou pola protección urbanística. Pero en Inglaterra inicialmente non, despois máis adiante sí, pero no resto dos países de Europa, polo menos dos máis occidentais, sí. E a través do planeamento urbanístico é como se defendeu o patrimonio, como se xestionou a organización das intervencións arqueolóxicas, quen as debería financiar, etc. Bueno, isto é o que teño aquí apuntado e algo de insistencia do que digo, que é a coordinación das intervencións arqueolóxicas con vistas a crear coñecemento. Efectivamente, o temos comentado, Teresa, por exemplo, e eu, que a arqueoloxía non está creando coñecemento, está creando datos, pero non coñecementos, e non está producindo coñecemento, polo menos a arqueoloxía urbana. Isto da cidade entendida como único xacemento xa o comentei. Se vou tan lento, non acabo en media hora.
Bueno, este é o caso dunhas intervencións arqueolóxicas, unha sesentena de intervencións arqueolóxicas feitas en Londres entre na década dos 70 e de inicios dos 80, é dicir, nunha década realmente, dos 73 ao 83, cando en Galicia aquí, pois, por exemplo, se debían estar facendo unha, dúas, tres ou catro intervencións arqueolóxicas en ámbito urbano en toda Galicia. É dicir, e puntualmente e pedíndolle, por favor, aos promotores que se pudera excavar. Bueno, esta é unha situación que levábamos, evidentemente, de retraso. Tamén, desde o punto de vista da valorización social e da divulgación, os casos de Londres e de outros países, bueno, isto é unha mostra, simplemente, da protección dos xacimentos no ámbito urbano foi moito máis anticipado do que sucedeu na Península Ibérica. Os propios franceses, anos 80, estaban facendo cousas que a nós, os que estivemos, como Gonzalo e eu, nunhas xornadas en San Sebastián no ano 90 e pico, a mí, polo menos, me sonaba chino, non? Unha valoración da potencialidade das cidades nos sedimentos arqueolóxicos, se eran dunha época nula en restos, se era descoñecido ou se era de distintas épocas. Ou a valoración desa potencialidade arqueolóxica en metros. É dicir, o que nos arqueólogos falamos de que potencia ten. É dicir, de 0 a 5 metros, de 0 a 50 centímetros, perdón, de 51, etc. Bueno, pois estos son datos que lles interesan a todo o mundo, non só aos arqueólogos, tamén lle deberían interesar aos urbanistas e tamén aos promotores. Na Península Ibérica, houbo bastantes intervencións arqueolóxicas cando aquí non existían en Galicia, entre os anos 50 e 80, que estaban vencelladas fundamentalmente aos museos. Os museos tiñan arqueólogos ou algúns museos grandes, servizos, que se dedicaban a facer a chamada arqueoloxía de urxencia, pero casi entrando nas propiedades particulares, nos solares, ca connivencia deses promotores. Non porque unha norma urbanística ou de outro tipo o establecese. Hai que pensar que a Lei de Patrimonio Histórico do Estado é do ano 85 e a de Cultural de Galicia do ano 95. E aínda estas dúas leis, bueno, a galega sí, pero a do Estado non fixan claramente estas cuestións. Bueno, pois é dicir, aquí non se entraba aínda con unha normativa determinada nin urbanística, nin cunha lei, aínda que sí normativas específicas ou órdenes dos propios concellos. Hai cidades pioneiras, como Cartaxena, que en todos eses anos realizaron moitas intervencións arqueolóxicas, Córdoba, despois creo que teño para un dato, Zaragoza, Barcelona, Mérida, Lisboa, Tarragona, Valencia. E poño aí en Vigo un interrogante, porque curiosamente nunhas xornadas celebradas en Eivisa aparece Vigo como un modelo, e iso non é certo. En Vigo, neses anos, no ano 83, as únicas intervencións arqueolóxicas que se fixeran eran no Castro de Vigo, é dicir, que non tiña ningún problema, porque é unha zona verde, e algunha na Villa Romana de Toralla, probablemente, non sei se foi por esas datas, é un ámbito, chamémoslle, periurbano, non ten unha problemática urbana, é dicir, non é o caso de Vigo, nin ninguna outra cidade galega. O financiamento aquí, como decía, dado que partía dos museos, era esencialmente público. E esas excavacións, pois, bueno, eran de urxencia. En Córdoba se fixeron centos de excavacións entre os anos 62 e 83, cousa inusitada en Galicia. Bueno, e unha serie de cuestións. A partir dos anos 80, se comeza a valorar na Península Ibérica, hai moitas xornadas e tal, a entrada da xestión e normativización da arqueoloxía no ámbito urbano. Unha desas vías é fundamentalmente o planeamento urbanístico. Moitas cidades entraron a normativizar esa arqueoloxía urbana a través dos planeamentos urbanísticos. Non é o caso deste Plan Xeral de Córdoba, que é moi posterior, sí, é un modelo, porque é un plan que está bastante ben, ten estudos previos que son adecuados, pero esa foi fundamentalmente a vía, os planeamentos urbanísticos. Unhas zonificacións, bueno, o caso de Córdoba, decía que había moitas excavacións arqueolóxicas feitas con anterioridade e, por tanto, podría facerse unha zonificación de sitios de áreas arqueolóxicas con maior precisión. As excavacións foron xa numerosas no ámbito urbano, pero tamén máis que iso, as problemáticas e as intervencións. O mercado de Santa Catarina, en Barcelona, con esta inmensa excavación de restos arqueolóxicos, non me lembro agora de que época, non son moi antigos, non sei se hai algo da Idade Media moderna, é algo anterior,
igual que non é o caso comentar iso esencialmente, onde se conserva o casco dese mercado e se construe unha espectacular e, desde o meu punto de vista, bonita cuberta por parte do estudo de Miralles, donde non se conservan nada máis que unha parte deses restos arqueolóxicos musealizables. Non todos estes restos arqueolóxicos están a vista, só unha pequena parte. Bueno, pois iso é unha discusión que ainda está hoxe en día, que é o que se debe conservar. As intervencións arqueolóxicas de restauración, de consolidación e de posta en valor son moi frecuentes en calquera parte da Península Ibérica. É difícil que haxa unha cidade, un conxunto histórico, onde non haxa unha intervención arqueolóxica que rematara nunha posta en valor de un ou varios sitios. Isto é algo que acostuma a ser xa relativamente frecuente. Que pasou en Galicia, mentres tanto? Bueno, en Galicia, para min, é unha opinión personal, hai uns detonantes que están no ano 84 e 86, que logo os comentarei, pero, evidentemente, eso non nace de nada. Hai uns antecedentes que son as excavacións puntuais e esporádicas que se fixeron en Lugo por parte do Museo de Lugo, que se fixeron en Pontevedra por parte do Museo de Pontevedra, creo que tamén en Coruña, etc. Pero son unha, dúas ou tres intervencións que entran porque aparecen uns restos, chegan ao museo esas noticias e os museos xestionan a realización dunha intervención arqueolóxica. Bueno, que pasa nesas datas, no 85 ou 86? Pasa que no ano 85 se comeza a construción dun aparcadoiro subterráneo na Praza de María Pita, en Coruña. Nos anos 84, agora non me acordo das datas, pero sobre esas datas, 84 e 86, se comeza a constituir a Dirección Xeral de Patrimonio e o Servizo de Arqueoloxía na Xunta de Galicia. Por outro lado, se comeza esta excavación que dá lugar á polémica, unha grande polémica na prensa, mesmo algún arquitecto desde os arredores, cosa que non sucedería hoxe en día, desde os arredores de algún edificio da Praza de María Pita con prismáticos, decía, está aparecendo tal cousa, e aparecía na prensa rapidamente. É dicir, bueno, na Praza de María Pita apareceron restos romanos e restos da muralla do século XVII, da muralla da Idade Moderna. Esta é unha primeira intervención que ten unha repercusión moi importante no ámbito urbano. Ten unha repercusión mediática e ten unha repercusión social. Por outro lado, e é o segundo detonante, están as excavacións dos aparcadeiros subterráneos en Lugo no ano 86, que comezaron con as sondaxes na Praza da Constitución, San Domingos e Ferrol, que foron un detonante, chamémoslle político, social e mediático. Apareceron restos e depois houve unha continuidade. Na prensa houve unha repercusión, como decía, moi importante. O Colexio de Arquitectos, coisa que hoxe en día non sei, reitera a nulidade de actuacións, é dicir, o Colexio de Arquitectos estaba moi encima de que creía que non se deberían construir eses aparcadoiros subterráneos con independencia da aparición de restos arqueolóxicos. Isto é unha mostra da prensa, da repercusión que tiveron na prensa. A raíz destas sondaxes, en Lugo se comenzaron a excavar, se continuaron as excavacións destas sondaxes mediante excavacións en área, en todas as prazas. Inmediatamente se creou unha praza de arqueólogo ou arqueóloga no Concello de Lugo e desde aí continuaron as intervencións arqueolóxicas ininterrompidamente. Por exemplo, no ano 86 xa se realizan 6 intervencións arqueolóxicas, 87, 88, etc., etc., etc. É dicir, evidentemente, para min, eu penso que esas son dúas datas de referencia moi importantes. Despois, por outro lado, a partir do ano 1989, se crean dentro da Consellería de Cultura prazas de arqueólogos territoriais nas delegacións provinciais. Existían xa arqueólogos no Servicio Central de Arqueoloxía, pero había unha deficiencia de que non daban controlado, porque era moi pouco persoal, o que sucedía nas comisións territoriais de patrimonio. Nese momento se crearon 4 prazas e que cubriron as 4 provincias de Galicia. Nese momento se controlou máis directamente, non de golpe, sino paulatinamente, os planeamentos urbanísticos, as intervencións de obra que afectaban a ámbitos urbanos ou a ámbitos rurais, pero sobre todo, neste caso, pois estaban falando disso, dos ámbitos rurais que nese momento xa estaban declarados conxuntos históricos e artísticos. Algúns deles, non todos, como Pontevedra, Tui,
non sei en que data foi Bayona, creo que foi un pouco despois, ou Cambados. Por último non, máis adiante, nos anos 90, para min é o ano dos planeamentos urbanísticos, onde a protección e a xestión dese patrimonio arqueolóxico en ámbito urbano se encardina cos planeamentos urbanísticos, sexa a través dos plans xerais de ordenación urbana ou dos plans especiais de protección dos conxuntos históricos nos casos en que hai declaracións específicas. E no ano 2000 é o momento onde se empezan a valorar con custos máis importantes a musealización de determinados elementos dos xacimentos arqueolóxicos urbanos. Cal é o presente? Bueno, o presente, desde o meu punto de vista, é bastante deficiente, pero non hai unha volta atrás. Non hai unha volta atrás aos anos 80, onde se poderían destruir restos arqueolóxicos en ningún contexto sin que se estudase. Entón, desde ese punto de vista, sí podemos decir que hai un avance moi importante se facemos unha alusión a estes 30 últimos anos, pero tamén son 30 anos, para min, así como para outros arqueólogos, evoluciona moi lentamente, igual demasiado lentamente. Bueno, en Pontevedra comezaron a intervencións arqueolóxicas, non comentaba outro detonante que foi en Pontevedra a Ponte do Burgo, unha intervención arqueolóxica moi polémica, onde se retirou por parte dunha orden do Ministerio de Fomento naquel momento este miliario romano que estaba aquí probablemente colocado in situ, onde este un malecón peirao do século XVI, creo, e o miliario estaba por aquí ao lado, creo que recordar que por aquí atrás. Posteriormente se fixeron estudos de cara a delimitar e zonificar dentro do posible os ámbitos arqueolóxicos das cidades. Este é un caso que é o de Caldas de Reis, para min é un traballo moi bo, encargado no seu momento a empresa Arca desaparecida, que fai unha documentación dos restos históricos e arqueolóxicos aparecidos con anterioridade e propón unhas zonas e un ámbitos de protección dese xacimento arqueolóxico, que aquí hai varios. Aquí hai un que sería a Vila Romana de Caldas, o núcleo seguramente urbano de Caldas de Reis e algún xacimento prehistórico como este e outro romano que parece non ter conexión. Bueno, pois estes estudos, por exemplo, que foron encargados pola Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, neste momento, por exemplo, aínda non ten a súa plasmación en algún planeamento urbanístico. As excavacións continuaron en ámbitos urbanos plenamente, incluso en sitios moi duros, como a propia Rúa de Colón, en Vigo, unha rúa de intenso tráfico. En Pontevedra, en Bueu, entráronse a facer arqueoloxía urbana en Bueu, en Caldas. E outro aspecto a tratar, que é o da arqueoloxía da arquitectura, que aquí, bueno, unha mostra. As arquitecturas históricas sufriron reformas, hai elementos que quedaron sin función e, por tanto, integrados e ocultos dentro desa arquitectura. Bueno, pois o estudo arqueolóxico desas arquitecturas pode proporcionar unha información moi importante para a cidade. Por outro lado, e isto é algo tamén bastante específico da cidade, as estratigrafías teñen certa complexidade. Complexidade porque hai un sinfín de alteracións. Por exemplo, aquí hai unha cimentación dunha edificación dos anos 50, de formigón armado xa, que corta a este nivel, aquí vedes unha ala romana, a este nivel romano. Aquí, por exemplo, ese malecón aquel que falábamos no século XVI de Pontevedra, nun deses primeiros recheos gañado ao mar da cidade, este sería un muro de contención sobre o mar, un malecón. Bueno, pois se ve como este pozo, non sei agora se é de saneamento ou que, o corta, e o corta así o mesmo, os arcos da Ponte do Burgo que teñen esta traza. Bueno, non sei cando se fixo este pozo de saneamento, pero desde logo non é dos anos 40 ou 50. Bueno, pois esta estratigrafía urbana está a veces moi alterada, pero tamén deixa pegadas das sucesivas historias que sufriu a cidade, de evolución ou de destrucción. Por outro lado, tamén é bastante frecuente que nos ámbitos urbanos os estratos estén completamente desmontados,
por ocupacións posteriores, por construcións que se fixeron no século XIX e, sobre todo, no século XX. Isto é un nivel de sustrato natural, de rocha ou de un xabre xa alterado, é dicir, aquí xa non hai estratigrafía, xa non hai documentos históricos que rescatar nin que estudar, porque é un estrato xeolóxico exclusivamente. Comentaba o das excavacións en receptáculos urbanos, é dicir, en soares, en pequenas áreas. Por exemplo, este, que é o xacimento das salinas do Areal en Vigo, se distribúe durante máis de 500 metros ao longo do areal. É dicir, estes son un dos poucos soares que se excavaron e nos cales hai unha historia de conxunto que non é a particular de cada un deses soares. Pois, bueno, a integración deste mosaico de excavacións no ámbito urbano é unha tarefa que está por facer e por coordinar realmente con rigurosidade. Problemas técnicos na cidade son frecuentes. Hai que facer moitas veces intervencións en profundos pozos de 5 metros de profundidade. Este caso é na rúa Rosalía de Castro en Vigo, onde para facer exclusivamente unhas sondaxes que o único que querían facer era unha valoración da potencialidade arqueolóxica que podría existir aí, pois ten que emplegar sistemas de protección das persoas, que fundamentalmente neste caso das persoas, que son tables tacados metálicos que evidentemente son moi costosos, pero tamén teñen unha problemática, que é que destruen ao seu paso, é dicir, estos se fincan sobre o terreo e poden cadrar sobre un muro, evidentemente. Ou outras entibacións en gabias urbanas que xa son moi frecuentes. Os arqueólogos en ámbito urbano xa comezan porque non sempre, a estar mediatizados polas entibacións de gabias ou pozos ou excavacións que superan 2 metros de profundidade. Outro problema co que ten que convivir a arqueoloxía urbana é o da auga. É a auga tanto dos niveles freáticos como a auga dos niveles mariños ou fluviais, ou a auga de chuvia. Realmente, as excavacións urbanas non poden esperar ao verán para excavarse. Non sería comercial nin para as empresas de arqueoloxía, nin, por suposto, para os promotores. Ter que esperar a un verán para realizar unha excavación arqueolóxica. De aí que moitas veces teñan que construirse os sistemas de cubrición provisional determinados para que esas excavacións vayan avanzando durante o inverno e as bombas de achique están sempre presentes. Tamén en Galicia se comezaron obras de musealización, fundamentalmente nos anos 2000 e ata a actualidade. Esta é unha intervención arqueolóxica feita en Pontevedra, no cal está aí o arqueólogo municipal, que afecta as Torres Arzobispais e que 2 anos despois foi musealizado e está visitable. Ou tamén é o caso dos espazos excavados de Lugo que se conservaron in situ, aínda que, curiosamente, non sei o porqué, de aí que non teña ninguna fotografía aérea, fotografía de interiores, non se permiten facer fotografías interiores. O caso das Salinas en Vigo, un caso máis recente, dos anos 2007 ou tal, que é un modelo bastante recente, pero todos estes casos suceden en espacios urbanos, ou polo menos todos estes que acabo de mostrar aquí. Hai algún do que falarán os meus compañeros con posibilidade que están en espacios privados e, por tanto, a xestión deses espazos é moito máis difícil. Para rematar, e creo que vou ben de tempo, planteo unhas cuestións que deben suxerir, ou, na miña opinión, evidentemente, deben suxerir posibles debates no futuro, que son a que se deben crear programas de investigación unitarios, con registros unitarios e con coordinación de todas as intervencións nos xacementos urbanos. Non sei quen será o competente, se os concellos, se a Xunta, se quen sexa, pero alguén ten que facelo. Isto non debe continuar así. Por outro lado, os orzamentos que ten a Dirección Xeral de Patrimonio da Xunta de Galicia para o patrimonio cultural en xeral son baixos, moi baixos, inferiores ao mantemento da cidade da cultura, por poñer un exemplo. Pero os investimentos, os orzamentos que ten a área de arqueoloxía dentro da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, se me permite, son ridículos. E así non imos a ninguna parte. Por outro lado, coido que no futuro tamén se deberán establecer áreas de reserva arqueolóxica, é dicir, que entendemos os arqueólogos por áreas de reserva. Os arqueólogos non nos interesa, polo menos os arqueólogos que nos dedicamos á xestión
ou outros que dedican a investigación dos xacimentos arqueolóxicos, non nos interesa que se escabe o 100% do xacimento, en absoluto. Por qué? Porque a arqueoloxía é destructiva. E no futuro, novos investigadores, novas técnicas científicas axudarán a ter uns datos e un coñecemento moi superior ao que podemos alcanzar nós. Entón, desde ese punto de vista, é conveniente que nas cidades existan áreas arqueolóxicas en reserva e deberían definirse. Por outro lado, penso que aínda se debe discutir o que é a arqueoloxía pública, o que é a privada e que é o que lle compete a cada unha delas. Eu, desde a miña opinión, non creo que o promotor inmobiliario deba financiar as investigacións máis puras. Non a investigación básica, a da excavación, senón a investigación máis pura, do segundo grado, chamémoslle así. É dicir, a que fai analíticas de todo tipo, a que fai arqueometrías, a que analiza carbono 14, a que analiza os sedimentos desde o punto de vista grafolóxico, a que analiza as sementes que poidan aparecer nunha excavación, os restos das madeiras para poder reconstruir o clima das épocas e que funcións, etc. As análisis de pastas de cerámicas para saber a súa procedencia. Non creo que os promotores deban financiar eso. Iso ten que financiar, desde o meu punto de vista, a administración pública. E para iso se requiren recursos. Por último, o papel dos concellos penso que está sin definir. En moitos concellos, actualmente, se fai un bis da administración autonómica, é dicir, son arqueólogos repetidos. E non creo que deban ser arqueólogos repetidos. Deben ter funcións específicas, que estarán por definir, pero hai que aclaralas. O que non podemos facer é estar desperdiciando recursos e facer traballos dobles en distintas administracións públicas. Bueno, moitas gracias e lo paso agora aos meus compañeiros Adolfo Fernández e Juan Carlos Castro. Podedes vos? Bueno, boas tardes a todos. Quería agradecer primeiro o convite por participar nestas xornadas, a Teresa que me contactou e, bueno, por a miña parte encantado de participar nestas sesións. A verdad que cando Xulio tamén me contactou e me dixo que a miña participación debía un pouco centrarse na parte do que é o Vigo romano, non? Pensei que Xulio iba a falar moito máis sobre as intervencións, a evolución das intervencións urbanas en Vigo, desde os anos finais dos 80, os inicios dos 90, ata a actualidade. Entón, eu digo, me vou centrar un pouco máis na interpretación de todos esos datos, os poucos datos cos que contamos, e vou a plantexar ou intentar mostrar un pouco o que é o Vigo romano, o que coñecemos hoxe sobre o Vigo romano. Que posiblemente se trate do maior achádego, da gran novidade da arqueoloxía galega dos últimos anos, de pasar a ser unha cidade prácticamente que non tiña uns restos romanos de entidade, prácticamente a día de hoxe é un dos xacementos romanos por excelencia de Galicia xunto con Lugo. Sí, quere, fala. Sí. Tes un, ponte aquí. Espera, disculpen, é que eu non me daba conta que estaba en dous sitios, que estaba na xeral e estaba na introducción. Na de Vigo.
Pasa que isto vai ir moi lento, sí. Agora, pues está minimizado aquí. Está. No. Está. Pero moi breve. 5 minutos xa fago, Sí. Tengo 3 imaxes. Agora me estou dando. Me contextualiza mellor o tema. Entra a pelo, algo así. Non vai isto máis rápido. Axuda. Porque non vai máis rápido. Eso sí. Non, esa non. Pecha. No, pecha esa. Mellor pecha esa. Hai algo aí que... Está abrindo, non? Hostia. Antes... Non funciona tan ben, tío. Debe pesar moito. Aí está. Está, non sei. Onde anda a masilización disto? Bueno, perdón por este parón. Evidentemente, eu iba a facer a introducción, por iso Adolfo se queixaba con toda a razón do mundo, a introducción ao ámbito da problemática urbana de Vigo. En Vigo, os datos arqueolóxicos de Vigo poderían decirse que arrancan do século XIX. No libro de Nicolás Taboada y Leal, que é un estudioso, un médico, por certo, dos anos 40 do século XIX, neste libro se decía que desde Santiago de Vigo, no barrio do Roupeiro, por donde agora está fundado el convento de monjas desta villa, deshizo la mar descubriendo cada día adelante muros de casas, monumentos, hornos de piedra, de bóveda y otros de ladrillo por debajo de la tierra, que pregona la antigüedad de sus primeros fundadores, como hoy se reconoce en el tránsito que de esta villa va a las religiosas. O tránsito desta villa é desde o casco vello de Vigo ás religiosas, que é o convento un convento das religiosas que estaba situado no Areal. Nesta foto, non sei unha foto ou unha acuarela, bueno, de 1890 do Areal, vese moi claramente ata onde chegaba o mar, ata a primeira liña de casas que existían entón, que hoxe xa non existen, senón outros edificios, chegaba hasta esa primeira liña. Por iso non extraña que a descripción que facía Taboada Leal do século XIX, que o mar rompía as terras e poñía ao descuberto restos antigos, que fose unha realidade. O que a min sí me resultou curioso sempre é que, coñecendo eses datos, ninguén se preocupara de ir máis alá. Que pasaba aí? No ano 53, con motivo dunhas obras no solar que fai esquina nas rúas Pontevedra con Areal,
apareceron 29 estelas funerarias de época romana e unha ara. Foi un achado espectacular, estas son 3 desas aras que están guardadas no Museo Quiñones de León, que se expuxeron nun Congreso Nacional de Arqueoloxía, que asistiu o alcalde da cidade, Xosé María Álvarez Blázquez, a ese descubrimento dos restos que tiveron un rebumbio importante na prensa. Pero eso morreu aí. Nunca máis se volveu a saber deses restos arqueolóxicos. No ano 90, aproximadamente, eu comentando co entón arqueólogo do Museo Quiñones de León, decía, home, como é que non se pode, como é que non se pode facer algunha intervención de restos arqueolóxicos? Me decía, a construcción nestes momentos é unha locomotora, non hai quen a pare. Pero, bueno, noutras vías sí a paramos. A paramos no ano 91 a través dun concelleiro de urbanismo responsable, preocupado polo patrimonio histórico, que se chamaba Suso Costas, e por un responsable do Departamento de Patrimonio Histórico do Concello de Vigo, que se chamaba Rafael Ojea, que foi cesado nos anos 2000, desgraciadamente. Bueno, pois grazas a eles, no ano seguinte, no ano 1992, comezou unha intervención arqueolóxica de sondaxes financiada polo Concello de Vigo nese ámbito, a carón mesmo, pero en espazo público, onde apareceran estes restos arqueolóxicos. Nesas sondaxes apareceron niveles de época romana, algunha estrutura, etc. Por tanto, aqueles datos históricos que aparecían na publicación de Taboada Leal e aqueles datos materiais que estaban no Museo de Quiñones de León e que nunca se chegou a saber se estaban en posición primaria ou fora de contexto ou en posición secundaria, se convertiron en algo. No ano 93, no planeamento urbanístico de Vigo, introducimos a última hora, que curiosamente agora está novamente en vigor tras a anulación do Plan Xeral do ano 2008, introducimos un catálogo probablemente non moi regular na tramitación urbanística, pero estaba aí e apareceu aí. E nos planos de ordenación e ámbito urbano apareceron estes puntos que na parte inferior dos planos decía elementos de interese e que realmente se correspondían cuns documentos de estudo do patrimonio arqueolóxico que encargara en colaboración ao Concello de Vigo no ano inmediatamente anterior, tamén no 92, ca Dirección Xeral de Patrimonio. Nese catálogo se trasladou, polo menos, ao Plan Xeral de Vigo esa serie de puntos e unha normativa que establecía un ámbito de protección de 200 metros. Isto ven a colación pola razón de que este vai a solar sobre o cal vai a falar Juan Carlos Castro con posterioridade. No ano 2001, o Concello de Vigo, con toda esta normativa, con todo isto, deulle licencia municipal á construción de unha edificación neste soar. A Dirección Xeral de Patrimonio paralizou a obra e neses momentos se fixeron unhas sondaxes arqueolóxicas. No cal, os resultados apareceron desas sondaxes na prensa, 22 de maio de 2001. Unha excavación na calle Marqués de Valterra, Valladares, confirma el valor de la presencia romana en Vigo, nunhas sondaxes. Posteriormente, se fixe unha excavación en área que, ademais de aparecer outras fases de edificación de época moderna, creo, medieval e talgo antiga, documentaron outros restos romanos e unha factoría de salga subxacente. Pero desto nos falará máis adiante Juan Carlos Castro. Eu agora fixen esta introdución da problemática urbanística de Vigo que aínda tivo bastantes quebrantos ata o presente. E agora, por favor. Pois como ben dixo Xulio, é certo que pasaron moitísimos anos desde que os arqueólogos volveron ao areal. Despois do ano 53, non volven hasta o ano 91, que cando se fan as sondaxes de Purisoto encargados polo Concello na Unidade de Actuación Rosa de Castro 1. Pasaron moitísimos anos para que os arqueólogos volvesen ao núcleo urbano de Vigo. Desde aí ata a actualidade foron decenas, centos de intervencións arqueolóxicas de urxencia e que deron lugar a unha inxente cantidad de datos, tanto cultura material como datos de planimetrías, estructuras, etc., moi difíciles de procesar a día de hoxe, porque levamos certo atraso. Eu quería vos falar un pouco sobre o que sabemos a día de hoxe, ou polo menos o que eu penso que se sabe sobre
sobre o Vigo romano a vista daqueles datos, de todos eses inxentes datos, os que podemos manexar neste momento. Escribín a miña conferencia hoxe, porque ao ter tan pouco tempo me suelo pasar e acostumo a escribila para que, se me paso, non sexa tanto. O que vou faer é faer un pouco unha evolución dese poboamento, o que a día de hoxe sabemos sobre como foi evolucionando o poboamento a partir dos restos arqueolóxicos detectados nas intervencións de urxencia, desde época prerromana, o século I antes de Cristo, ata o século VII despois de Cristo, é dicir, o período antigo. Bueno, de todo este inxente conxunto de excavacións urbanas emanaron millóns de restos arqueolóxicos e infinita información, moita dela aínda hoxe sen publicar. Pouco a pouco os materiais arqueolóxicos, aínda que non na súa totalidade, foron chegando ao Museo Municipal e a información aflorando en traballos científicos concretos dunha intervención ou aspecto específico de compendio como teses ou traballos de síntese. Esta análise debe comezar polo punto neurálxico do pasado vigués, o lugar onde pivotou a arqueoloxía de Vigo, antes da chegada das intervencións de urxencia ao núcleo urbano, o Monte do Castro. O que sabemos hoxe do Castro, a pesar de contar con numerosas publicacións, non son datos definitivos, especialmente cando nos referimos á súa pervivencia como núcleo poboacional. Polo momento, os materiais recuperados máis antigos levanos a situar a súa construcción cara aos inicios do século I antes de Cristo, en época tardo-republicana. En troques, noutros castros costeiros, como os de Illa de Toralla, Punta do Muiño ou Torres de Padín, todos no termo de Vigo ou Chapela, si se documentaron materiais de importación do mundo chamado mundo púnico con datacións máis antigas. Materiais como ánforas do Guadalquivir, gaditanas, algunhas cerámicas comuns, que nos aportan unha cronoloxía para estes poboados desde xa mediados do século IV antes de Cristo. Sexa como fose, este tipo de materiais importados non os atopamos nin no Castro nin nas praias fosilizadas do seu entorno, como Areal, Berbés ou Coia. Partimos, polo tanto, de que o Castro atopas habitado, polo menos desde os inicios do século I antes de Cristo. Dese momento, contamos con gran cantidad de produtos importados de Italia, ánforas de Selún, lamboleadous, vernices negros, do sur da península, ánforas ovoides, gaditanas, ovoides do Guadalquivir, cerámicas comuns do Levante, etc., que mostran un importante consumo e comercio de produtos alóctonos. Estes mesmos envases atopámolos na excavación dos niveis de praia antiga en Hospital número 5, unha prolongación do túnel do Areal, xunto a outros non detectados no Castro, como ánforas T7 gaditanas, demostrando que o Vigo do século I antes de Cristo non vivía no Castro e utilizaba as ladeiras e praias do entorno para a obtención de recursos e como fondeadeiros do comercio marítimo de longa distancia. O máis probable é que isto se repita en todos os sectores da cidade, ladeiras norte e oeste do Castro, polo que o casco vello atoparíase neste momento deshabitado. Digamos que un pouco esta é unha recreación 3D do que sería ese momento, o século I antes de Cristo, co Castro ocupado, unha serie de camiños conectando esta zona ocupacional co nivel de praia e a praia neste principio deshabitada. Ningún dato dos que temos nos indica que existiran importantes cambios desta fisionomía poblacional hasta os inicios do século I despois de Cristo. Bueno, vemos algúns materiais do que me fixen mención antes. Vou pasar rapidamente. Tengo que meter algúns materiais que son os que me interesan a mí, evidentemente, non tanta estrutura. Son estes materiais que nos datan esa ocupación máis antiga do Castro de Vigo, importacións itálicas, importacións béticas do século I antes de Cristo, ánforas do Guadalquivir, con selos orati, ovoides, ovoide gaditanas, son pezas moi importantes, moi interesantes, porque prácticamente non se están empezando a coñecer e datan esa ocupación en torno a 50, 75 antes de Cristo, para Castro de Vigo, como momento máis antigo. É durante o reinado de Augusto e coa pacificación do noreste cando se produce o paso de facto de Vigo e por extensión de toda a Galaequia, a administración romana, que traerá consigo importantes trocos nos sistemas económicos que se verán reflectidos tamén no poboamento. Pouco a pouco, posiblemente desde o cambio de era, nace e vai medrando unha nova poboación ao pé de costa, un vicus, especializada na pesca, na produción de sal e na elaboración de preparados piscícolas para exportación. Cando comeza a ocuparse a costa? Os datos cos que contamos son polo momento insuficientes, pero en algúns casos bastante precisos, diferindo segundo os sectores da cidade. En xeral, na Baía do Areal, sobre a praia a niveis de marisma, construes unha enorme salina ou salinas de evaporación solar conformada por tanques escalonados en 3 niveis, acumulación, precipitación e cristalización, construídos a base dun pavimento arsiloso e delimitados con lousas de xisto fincadas, que xa puxo Xulio algunhas fotos no momento da súa excavación. No sector occidental, que sería máis ou menos este de aquí,
Chamamos sector occidental a unidade de actuación Rosalía de Castro 1, excavada nos anos 90, e sector oriental a unidade de actuación Rosalía de Castro 2, excavada a partir dos anos 2000 en adiante, 2005, creo que empezou a primeira intervención de sondaxes ata a actualidade, prácticamente, non? No sector occidental detectáronse soamente os tanques de precipitación, nesta zona de aquí, e cristalización, mentras que no sector oriental documentaronse os 3 niveis, incluso uns posibles almacéns asociados. O que parece claro é que estamos perante un enorme complexo salineiro que podería chegar ás 8 ou 10 hectáreas, sempre cando ocupen todo o terreo que separa as dúas zonas intervidas, que despois veremos, eu teño algunhas dúbidas sobre isto. Pero, cando se construe? En o hospital número 5 xa se advertía a presencia baixo a salina de abundantes materiais de importación con datacións tardo-republicanas e alto-imperiais que alcanzaban o século I despois de Cristo, sen poder aportar unha datación máis precisa. Na parcela 10 da unidade de actuación Rosalía de Castro 2, no sector oriental, nas excavacións máis recentes, este lado aquí, púidose recuperar baixo a salina restos de ánforas Halter 70 e un individuo de sigilata itálica de produción padana dunha forma conspectus 24.3 e datada a mediados do século I despois de Cristo. Os datos do ano 95 e os máis recentes apuntan, polo tanto, que a salina se construiu con posterioridade á primeira metade do século I despois de Cristo, posiblemente no terceiro cuarto da centuria, en torno a 50-75 despois de Cristo. Se nos desplazamos cara ao oeste, a esta zona de aquí, no sector entre a Rúa Hospital e hipotético límite oeste da salina e a Rúa Colón, deberon existir neste momento inicial século I, segundo, despois de Cristo, algún tipo de estructuras, como as detectadas en Colón 3.5, se cadra xa unha incipiente necrópoli que se desenvolverá entre as rúas Hospital e Pontevedra a partir do século III despois de Cristo, estendéndose cara a outros sectores durante a Antigüidade tardía. Mellor coñecido é o seguinte sector da cidade, entre as rúas Colón e Carral, digamos que sería esta zona de aquí. Aquí, a pé da praia, construíronse varias factorías de salga de peixe. É probable que estamos a falar dunha continuidade deste tipo de industrias entre Marqués de Valladares 43 e Carral. Polo momento, temos unha factoría na zona leste e dúas máis na zona oeste, Praza de Compostela. Pero, cando se construen? Os materiais recuperados asociados aos niveis de construción da factoría de Marqués de Valladares, como terra sigilata hispánica, apuntarían cara a finais do século I e inicios do século II despois de Cristo. No entanto, unha cunca de sigilata africana da forma EIS 9, recuperada nos niveis de construción, nos leva xa cara aos mediados do século II despois de Cristo. Polo momento, hai que tomar estes datos con cautela, dado que proveñen dunha soa das factorías. No entanto, parece probable que a construción do barrio industrial Salgadeiro se produciu con posterioridade á instalación salineira. Pouco sabemos do hábitat tanto imperial no casco vello. A presenza de estructuras de época romana demostra que esta zona comezou a ocuparse probablemente desde cedo. Mais pouco coñecemos sobre a súa funcionalidade, sendo probable que fose converténdose na área habitacional xunto co castro. A partir desta zona existe un hiato ata o sector de Marqués de Valterra, que non aparece nesta reconstrucción 3D. Aquí, os restos de Marqués de Valterra redúcense a achados materiais case sempre de época tardo-antiga. No entanto, aínda se conserva hoxe un solar na hipotética primeira liña de praia en época romana con presenza de restos constructivos visibles. No meu entender, a disposición dos muros, moitos deles paralelos, conformando habitáculos reducidos como tanques e a súa factura constructiva podería relacionarse coa existencia neste sector de outra ou outras factorías de salga. Os antigos restos constructivos recuperados na cordeira, mar, canais, fustes, base, etc., poden perfectamente corresponderse a un establecemento deste tipo. O castro seguiu ocupado durante o Alto Imperio. Así o demostran as importantes cantidades de materiais datados no século II e III despois de Cristo. Pero, ao meu entender, a ocupación é posible que perviva ata o século IV ou incluso inicios do século V. Aínda que non sabemos se en toda a extensión do castro ou soamente en parte. Os materiais recuperados, como a baixela africana tardía, demostran a existencia desta ocupación, pero a día de hoxe non podemos concretar máis, ata que se realizan novas intervencións arqueolóxicas. En época altoimperial, século I e II, tamén se deberon construir ou adecuar a rede de camiños, por aquí, rede de camiños que comunicaban as diferentes zonas do aglomerado. Os restos documentados mostran vías duns 4 metros de ancho, con varias camadas preparatorias e pavimentos de collos e terra. Tanto no areal como no casco vello conservaban restos de muros marxinais. Estes camiños deberon existir varios, comunicaban o castro coa zona baixa ao pé da mar, onde existiría outro ramal percorrendo a costa enlazando os diferentes sectores. Este camiño debía seguir cara a Bocana da Ría comunicando o núcleo vigués con xacementos industriais do Fiunchal e o Cocho en Alcabre ou Sobreira en Oia. E cara ao interior enlazando con outros xacementos como os detectados en Ríos, Teis ou na aldea de Cedeira xa en Chapela.
Os datos, perdón, en Redondela, os datos indican que desde finais do século II, durante a primeira metade do século III despois de Cristo, todas estas zonas do núcleo vigués, tanto as de carácter productivo como as habitacionais e de necrópole, estiveron activas ao mesmo tempo. Ademais de importantes xacementos industriais no seu entorno, como a salina de Toralla ou as factorías de Salga do Fiunchal, o Cocho ou de Sobreira. O mundo dos mortos tamén se foi desenvolvendo nestes séculos en torno ao camiño que descendía desde o castro, conformando unha importante necrópole. A enorme colección de estelas e aras, que xa fixo mención Xulio, recollidas entre as rúas Pontevedra e Colón, lévanos a situar neste sector o xerme da necrópole, que se irá estendendo por toda a cidade cando esmoreza o vicus industrial e comece a amortizarse as salinas e factorías con centos de sepulturas de inhumación ao rito cristián. En resumo, durante o século II e III despois de Cristo, podemos falar dun momento álxido para o Vigo romano. Definiríase como un aglomerado, un vicus, industrial orientado á pesca, á produción de produtos piscícolas, salgas e preves e sal. Pero tamén portuario, un lugar nodal para as grandes rotas atlánticas e punto estratégico para a redistribución de produtos cara a outros lugares, costeiros ou do interior do territorio. É probable que non contase con funcións político-administrativas, mas sí o poderíamos considerar un lugar de primeira orde e índole económico e comercial. Podíamos situar o centro deste aglomerado no triángulo conformado por Castro, Casco Vello e Areal. Aínda que os datos reflexan unha ocupación humana ininterrumpida en toda a franxa costeira da ría claramente relacionada. Trouxen algunhas imaxes para que non fora tan peñazo. Por exemplo, as das Salinas, xa puxo algunhas... Bueno, aquí neste mapita se ven localizados puntos amarelos, son Salinas, na marxe sur da ría de Vigo, evidente, e as vermellas son factorías de sal. Vemos aquí as Salinas, a súa localización de unha fotografía aérea actual dos dous sectores, oriental e occidental. Xulio puxo unha planimetría fantástica que eu nin sequera teño, que é a localización de todas aquelas... É de Brais Currás. É de Brais, eu tamén traio unha, pero non é tan... Bueno, estos son datos que son sobre referente á intervención dos anos 90, máis actuais, etc. Unha serie de sondaxes que se fixeron entre os dous sectores que deron positivos, en a que eu teño algunhas dúbidas, porque aquí descende nesta zona de aquí, verdad? Descende un gran regato. Por lo menos temos unha noticia que en época antiga descendía un gran regato, por lo tanto, podía haber unha interrupción clara entre os dous sectores salineiros, a menos que estuvese canalizado e fose aproveitado de alguna maneira, pero, ao principio parece para mí separados. Aquí vemos algunhas planimetrías de Juan Carlos, algunhas do sector que les interviron nos anos 90, esta do sector oriental, excavacións de adroarqueoloxía de Chus, algunhas fotos deste tal, que xa puxo algunhas tamén Xulio, cos grandes tanques, a localización de Brais, que fixo en torno á planimetría, máis ou menos, se o localizou, non sei se están realmente correctos. Marqués de Valladares, que non me vou a estender, evidente unha factoría de Salga, a mellor conservada, obviamente, que temos. Aquí vemos a súa localización. É moi interesante porque este é o barrio que eu considero un barrio das factorías, o barrio das Salinas e o barrio, o sector de factorías de Salga. Temos a Marqués de Valladares e outro punto é a factoría ou factorías de Salga de Praza de Compostela. É probable, ou me parece interpretar que estamos prácticamente sobre un barrio. Podría existir claramente unha continuidade en todo este sector. Por riba do que é a actual Praza de Compostela, Alameda, que sería unha especie de praia en época, bueno, un poquito máis adiante, de época romana, e este sería unha especie de promontorio onde se situarían posiblemente varias factorías. Esta de Marqués de Valladares, que falará Juan Carlos máis ampliamente, eu paso rapidamente. Esta de Praza de Compostela, excavada por Tomos, que vemos un pouco. Esta sería a situación dos achádegos de Marqués de Valterra, outro dos sectores importantes da cidade de Vigo en época romana, ainda que con moito menos datos que no sector máis norte, digamos. Aquí vemos a de Compostela, a planimetría, e digo que son varias porque a partir da planimetría parece observarse que existe unha factoría aquí e outra factoría aquí. Por lo menos había dúas factorías. Temos 11 tanques aquí excavados, por desgracia en cimentación, non se pode dicir moito máis. Aquí vemos algunhas fotos desta excavación. E digo, ou me referín no texto, sobre todo, a esa continuidade, non chamar o xacemento Vigo nese entorno Areal, Casco Vello, Marqués de Valladares, co Castro, sino que realmente a marxe sur da ría de Vigo está
plagada nesta época, no século III, século IV, de diferentes yacementos. Outro, en este caso, da explotación de sal, e Toralla, neste caso a salina. Non podemos esquecer toda esta estructura de aquí, que é a vila romana, que é máis tardía, do século IV, de fundación, xa cando as salinas estaban abandonadas. Por tanto, estamos falando de aquí habría unha explotación salineira relacionada posiblemente con unha ocupación do castro de Toralla que non ten nada que ver coa ocupación da vila. Aquí vamos a ver unha das fotos da salina de Toralla, moi semellante ás salinas de Areal, simplemente que está prácticamente totalmente arrasada no seu sector oriental e sí que se conserva moi ben cara á praia. Unha ría salazoneira, porque existen outros xacementos, como este de Sobreira, unha factoría tamén de Salga, onde se pode ver aquí os tanques. Tuvemos a ocasión de visitar recentemente, Xulio e Maiseu, se atopa en un estado de conservación lamentable, a punto de ser totalmente destruída. E estas son as fotos dos anos 80 de Hidalgo, onde se conservaba todavía parte dese recubrimento dos tanques en morteiro de cuarzo. O Cocho, outro dos xacementos, o carón do Museo do Mar, outra factoría de Salga. Aquí vemos algunhas fotos, restos que a día de hoxe están baixo a area da praia ou totalmente destruídos. Nos momentos ali non se ve prácticamente nada xa. E falábamos do Opus Signum, que recordábamos que existía fai anos. Tiño estas fotos, non sei de que anos son, que me pasou Fermín, non sei quen, iso que todavía, ou Hidalgo, non sei, que ainda tiña ese recubrimento de Opus Signum os tanques. Ora, a día de hoxe xa non se conserva. O Fiunchal, excavado por Juan Carlos, por Anta de Moura, pasar rapidamente, tamén unha factoría de Salga. Aquí algunha das fotos, publicadas en 92-93. A necrópole, que tamén falei dela, que se iba desenrolando, sobre todo entre as rúas, Hospital, Pontevedras. Deste momento alto imperial nos interesa, sobre todo, o achadego ese xerme de necrópole do século II, ao carón do Camiño, o tema da necrópole coas estelas, coas aras, unha necrópole, en principio, de incineración que ve evolucionando cada inhumación, no xacemento do Hospital número 5, pois o máis importante a hora de caracterizar esta necrópole, sin lugar a dúbidas. Os camiños, este camiño que prácticamente non se coñece, que tuven que sacar esta foto do Atlántico porque realmente está aí musealizado debaixo do casco vello, está na antiga cárcere, e unha foto da Cata 10, desta de 1992, que fixo Puri, aqueles primeiro sondaxe no Areal, despois dos anos 50, que xa detectou ese camiño que despois se detectaría en varias parcelas excavadas tamén por Anta, un poquito máis ao norte, etc., que parece que vai comunicando o castro coa costa. Este é exactamente o camiño que iría, digamos, bordeando o mar, o que se detectou no casco vello. Nos vamos ao mundo tardío. Nalgún momento de finais do século III, ou xa durante o século IV, todo este panorama vai mudar por completo. As salinas abandónanse probablemente por unha subida do nivel do mar debido a un aumento das temperaturas cun pico máximo entre o 300 e o 400 despois de Cristo, ao que seguirán un novo descenso durante a tarde antigüidade. Os galeico-romanos aproveitáronse dun momento de regresión mariña por volta de finais do século I despois de Cristo para construir as salinas en Areal e en Toralla, en barras de area e zonas lacunares creadas polo desplazamento da liña de costa. Mais o fenómeno inverso, cunha subida do nivel do mar con fenómenos atmosféricos violentos, tipo tempestade ou incluso algo máis violento, significaría o final da explotación. A inicios do século IV despois de Cristo, o sector que ocupaban as salinas xa está sendo amortizado como necrópole e en Toralla, tamén no século IV, construíse unha vila mare cando a salinas se atopa cuberta por unha duna desprazada ou creada probablemente pola subida do nivel do mar. As factorías de Salga, situadas en zonas elevadas, estaban menos expostas a estas fluctuacións mariñas. Os materiais, como as ánforas do tipo San Martiño de Boudous, asociadas aos restos das factorías, demostra que estiveron en funcionamento durante boa parte do século IV despois de Cristo. Os materiais dos niveis de abandono de Marqués de Valladares dátanse no primeiro terzo do século V, polo que a factoría debeu deixar de funcionar antes, a finais do IV ou a inicios da centuria seguinte. Non temos datos concluíntes para o resto de cetarias, pero todo indica que deberon abandonarse no mesmo período. No caso das factorías, a causa
do seu abandono non responde a factores climatolóxicos, máis ben apunta a causas socioeconómicas de crise xeral, inestabilidade política, inseguridade dos transportes, etc., que afectaron tamén a outras importantes áreas productoras, Troia de Setúbal ou Bailo Claudia, en Cádiz, onde se produce neste mesmo período o abandono de factorías e a contracción da produción. Durante o século V, o castro irase deshabitando, ata ficar totalmente abandonado, hipótese asentada nos datos das excavacións e na total ausencia de materiais arqueolóxicos con datacións máis tardías. Os camiños que comunicaban os sectores habitacionais e productivos amortízanse con novas estructuras, especialmente sepulturas de inhumación que se dispersan por toda a fronte costeira. Atopámonos tumbas dos séculos V ao VII despois de Cristo desde o Calexón Miragalla ata o antigo cemiterio do Picacho, cunha concentración maior no entorno da Rúa Pontevedra, onde se vai desenvolver unha importante zona de necrópolis tardoantica con numerosas inhumacións infantís en ánforas importadas de orixe hispánica, africana e oriental. É un únicum prácticamente no mundo atlántico. As estruturas deste período son moi difusas e de difícil interpretación. O que caracteriza este momento en Vigo son as chamadas terras negras, un nivel de terra de cor cinsenta escura con escasas estruturas, a maioría sen negativo, e unha grande cantidade de materiais mobles, especialmente cerámica, ánforas e baixelas finas de importación mediterránea. Este nivel aparece prácticamente por toda a franxa costeira, cubrindo os niveis dos séculos alto e baixo imperiais e correspóndese coa ocupación humana do terreo entre finais do século V e o século VII despois de Cristo. Estas terras negras xorden da descomposición dunha importante cantidade de materia orgánica, o que unido á escaseza de estructuras e a presenza de moitos buratos de poste fosas en negativo, formulan a posibilidade de que nestes séculos a maior parte das unidades habitacionais e productivas fosen construídas en materiais perecedoiros, madeira, pallabarro, etc., na súa totalidade ou sobre zócalos pétreos con cubricións vegetais, en algúns casos con tégula e ímbrice. No entanto, temos datos precisos sobre esta ocupación en dúas zonas. Por exemplo, sobre os restos, patio e pilos da factoría de Marqués de Valladares construíse novas estructuras, posiblemente habitacionais, a finais do século V, asociadas a un pozo e varias tumbas. Na unidade de actuación Rosalía de Castro 1, nos anos 90, parece que todo o sector é ocupado pola necrópole de inhumación, Hospital número 5, parcela 13, parcela 14, existindo certas construccións mal conservadas asociadas á necrópole. Todo este mundo funerario dotado por ánforas e baixelas importadas entre finais do século V ata os inicios do VII despois de Cristo conforman os niveis de terras negras neste sector. Na unidade de actuación Rosalía de Castro 2, neste sector, aquí, o rexistro é moito máis rico. Aquí, asociadas ás terras negras, contamos con varias estructuras conservadas en cimentación ou negativo, a máis de varias dúcias de sepulturas de inhumación. Un grupo delas atópase rodeando un edificio de planta rectangular cunha especie de cabeceira cadrada orientada cara ao norte e un pórtico, con buratos de poste, cara ao leste. A súa estructura, as sepulturas que a rodean e certos materiais asociados, brazo dunha cruz de ouro de época visigoda, lévanos a interpretala como unha posible igrexa. A escaseza de derrumbes presenta a hipótesis de que fose construída en algún tipo de material perecedoiro sobre un zócalo de mampostería. Máis próxima á costa localizas unha serie de construccións en cimentación, zona de aquí, esta sería a igrexa, esta sería outro tipo de construccións habitacionais, que se poderían corresponder con almacéns portuarios ou simplemente con estruturas habitacionais. A grande cantidade de ánforas orientais e africanas localizadas neste sector fai que se interprete como unha zona portuaria de carga e descarga. Non obstante, a maioría das cerámicas presenta marcas de uso, polo que aquí tamén debe existir unha zona habitacional asociada ao edificio de culto. Os abundantes restos de fabricación de vidro, de igual xeito localizados na Rúa Colón, engádenlle esta zona un carácter industrial. Os datos indican que o sector doral recuperou durante os séculos tardoantigos o seu carácter de porto natural, fondeadoiro, como foi durante a época prerromana. Aínda agora tamén concentra a ocupación humana. Polo tanto, durante os séculos VI e VII, o hábitat parece concentrarse ao pé das praias, nunha franxa costeira que fora invadida polo océano no século IV despois de Cristo e que agora, logo dunha nova baixada ao nivel mariño, recuperou o seu uso como terra firme. Os vivos comparten espacio cos mortos, aínda que segue existindo unha maior concentración de sepulturas nas antiguas zonas de necrópole. O castro xa está abandonado, ao igual que o deberon estar as vilas tardías como a de Toralla, que pervive un momento indeterminado de mediados do século V, para logo ser abandonada e expoliada por completo. É probable que a área habitacional portuaria e industrial teña continuidade polo casco vello ata a zona de Marqués de Valterra e Picacho. Nestes sectores documentas niveis tardoantigos de terras negras con abundantes materiais importados con datacións do século VI e VII, pero as estruturas son inexistentes ou moi difusas e de difícil interpretación. O Vicus parece recuperar logo da crise do século V, recuperarse para emerxer de novo como un enclave portuario de primeiro nivel a escala internacional. Érguese de novo como porto nodal
entre o mundo mediterráneo e o Atlántico Norte, un carácter que nunca perdeu gracias á súa excepcional localización nas rutas atlánticas. O seu carácter industrial parece decaer, xa non produce sal e salgas para exportación, pero mantén certos sectores artesanais activos, como de fabricación de obxectos de vidrio. A partir do século VII, os datos rarean ata o punto de non poder achegarnos á realidade ocupacional do Vigo alto medieval, somente futuras intervencións nos sectores urbanos da cidade e a continuación de estudios sobre materiais e estructuras poderá mellorar os nosos conhecementos sobre o pasado da cidade e achegar máis luz sobre os aspectos que aínda non coñecemos do Vigo antigo. Aquí vedes un pouco xa ese sector de Salinas, sector oriental, onde están os grandes tanques totalmente colmatados. Estos son os niveis relacionados coa ocupación tardo-antiga, incluso superiores a esta, aí empezan a despuntar. Son os niveles, digamos, de colmatación, pois os achegas mariñas. As necrópolis, ahora caracterizadas xa neste momento por inhumacións ao rito cristiá, pois todo tipo de tumbas, sobre todo as máis características son as tumbas en ánfora, ¿no? Prácticamente é un fenómeno moi mediterráneo, que prácticamente non existe en ninguna parte do Atlántico, e en Vigo se destapa como un, digamos, aí ven, digamos, aí este influxo tan mediterráneo que ten o Porto, con tal cantidade de materiais, e se están enterrando en ánforas importadas, dunha ánfora africana, prácticamente sin pares coñecidos, tamén africana do século VI, esta é unha ánfora de Huelva, e está sendo utilizadas como sepultura. Esta estructura que identificamos, ou se identifica como posible igrexa, pode ser como pode ser. En principio, optamos por esa interpretación, xa expliquei por qué, pola súa relación con unha serie de tumbas, a súa planta, a súa localización, etc. E por algún material, como este brazo dunha cruz subo-visigoda recuperada nese xacemento, e que unha das pezas estrelas que se poderá ver a partir de mércores, así meto la cuña, na exposición que se vai abrir en Vigo, que se chama Emporium, e que se abre este mércores ás 12, e estará, por fin, esta cruz, este brazo, un abrazo, dunha cruz de ouro, de época visigoda, finais datada entre finais, casi seguro, inicios do século VII, despois de Cristo. Nada máis. Espero non haber pasado moitísimo. Te cedo mi espacio. Sacaron, no sé qué es. A ver si... Ben, boas tardes. En primeiro lugar, agradecer ao Consello, a organización e a invitación, en particular a Teresa Nieto, e felicitar tamén a iniciativa, porque realmente a arqueoloxía galega, se algunha cousa non se falta, son estes lugares de encontro, como moi acertadamente se titula o ciclo, non? Eu xa vou ir, despois das introducións de Xulio e de Adolfo, xa vou ir ao grano a intervención arqueolóxica, pero a intervención arqueolóxica como é dunha complexidade en canto aos niveis aparecidos, a densidade de ocupación durante séculos e despois tamén en canto aos achádegos aparecidos, é imposible abordala toda e, ademais, bueno, vou ir o que realmente ten máis interese, que a factoría de Salga. Cunha introducción xeral, por suposto, e despois me vou centrar naquelas cuestións tamén un pouco como se nos pedía, non? Naquelas cuestións xa relacionadas coa arqueoloxía urbana, presentes neste caso concreto, e que supoñen, pois, bueno, pois a problemática de desenvolver as actuacións na cidade, non? Problemática que ten que ver coas cuestións técnicas e metodolóxicas, coas cuestións físicas do espacio de traballo
e tamén coas cuestións legais do marco normativo no que se desenvolven ese tipo de intervencións. Eu apuntareinas, non me meterei moi a fondo para que logo, en todo caso, quen queira desenvolver algún en concreto, pois adiante, cruzando os datos co que logo comentemos de Lugo. Ben, hai xa un montón de documentación anterior sobre o contexto xeográfico, físico, onde está este soar. Este soar está situado neste punto, como vedes, nesta fotografía aérea do núcleo urbano de Vigo. Bueno, este é un documento de traballo, simplemente un documento de traballo inicialmente utilizado na museografía para facer a maqueta que está no Salinae, pero, bueno, que, como o trouxe igualmente, non tiña tempo para elaborarlo máis, o trouxe igualmente para situar o soar do que vou falar eu, Marqués de Valladares, 41-43 naquele momento, esta outras factorías de Salga na Praza de Compostela 2-3, que excavou Enriqueta López, e despois tamén a zona de onde foron aparecendo en distintas intervencións os vestixios da Salina, dende a máis antiga, Hospital 5, a este sector oriental que falaba Adolfo, e despois nestes puntos, isto fixemos nós na Rúa Rosalía de Castro en relación con un aparcamento soterrado e que, bueno, en algunhas das cartas sí apareceu Salina e no suposto de que houbera esa continuidade, pois nos iríamos a unha extensión, desde logo, enorme, non? Si isto leváramos, bueno, a Salina do centro Salinae, xa comentaba anteriormente, se isto leváramos a esa mesma fotografía aérea, teríamos aquí a factoría de Marqués de Valladares, aquí está de Praza de Compostela, non está marcada, toda esta zona de aquí, bueno, esta zona de Parcela 14, Hospital, da saíña do sector occidental, e esta é a do sector oriental. E o que está marcado por aquí, obviamente, sin un contorno duro delimitando, porque non hai datos para tanto, é esa zona intermareal, que, bueno, se a leváramos aquí a imaxe anterior, podía definir esta línea como línea de costa para a época alta imperial en baixa mar. A línea de costa, alta mar, pues, seguro que estaba vinculada ao acceso das augas salgadas da auga do mar á Salina. E, como digo, esta zona intermareal que explica, lóxicamente, a situación das factorías de Salga e a propia Salina. Bueno, para quen non coñeza moito a topografía histórica de Vigo, como está tan modificada esta zona litoral, pois esta imaxe, un dos planos de Coello, do 1856, aquí situamos Marqués de Valladares, e fixadevos, as líneas de baixa mar e preamar naquel momento, século XIX, a zona do Areal, este hospital, toda esta zona de aquí, con o núcleo Casco Vello de Vigo, coa muralla aínda en pé. Ben, a intervención se levou a cabo en distintas fases. Comezou con unhas sondaxes manuais e mecánicas no ano 2001, que seguiron a un punto moi conflictivo, porque a obra tiña unha licencia completa cando empezaron coa demolición, e foi paralizada pola Policía Autonómica por orde da Dirección Xeral de Patrimonio. Foi un primeiro conflicto entre o Concello de Vigo, con a licencia completa, e a Dirección Xeral de Patrimonio. Se paralizou a obra, se procedeu a realizar unha primeira intervención precedida de unha resolución da Dirección Xeral. Se fai esa primeira intervención no 2001 e, a vista dos resultados, aparecían en todo o ámbito vestixios arqueolóxicos, mobles e inmobles, se planifica e se procede a unha excavación en área de toda esa superficie. A excavación en área tivo múltiples fases de execución, en parte debidas ao propio espacio de traballo, en parte debidas a cuestións de seguridade, no sitio no que estamos traballando, logo vades a comprender mellor con algunha das imaxes, e despois tamén a propia situación conflictiva administrativa por unha banda e desde o punto de vista da propiedade por outra, que iba a pasar con isto, tendo en conta que se estaba convertindo nunha intervención de
entidade, de certa entidade, de moitos meses de traballo, cun equipo moi amplo, en moitas das fases, por encima de 20 e tantas persoas, entre técnicos e auxiliares. Ben, como digo, a intervención se desenvolveu entre 2002-2005 en sucesivas fases e houve unha última fase logo que xa houbera unha resolución por parte da Dirección Xeral na que ordeaba a conservación do sector da factoría de Salgas e aí unha última intervención no ano 2007 que é unha intervención de tapado. Hai unha última intervención co promotor inicial. Agora, estes terreos no seu día foron embargados e pertencen a outro promotor para o que se realizou unha pequena intervención neste sector, que son 200 metros cuadrados aproximadamente, que de todo este ámbito quedaran sin sondear. Bueno, o actual propietario nos encargou que fixemos unha intervención que está rematada aí escasamente mes e pico, con as sondaxes para valorar o que quedaba do resto do soar. Por tanto, como vedes, é unha historia moi longa, dende o 2001, incluso no ano 2000, se queredes, pero desde o punto de vista arqueolóxico, da intervención arqueolóxica, dende o 2001 ata o ano 2016, 15 anos, que tiveron moitas cuestións, algunhas delas a tocarei despois, pero a trallo, e unha delas, ese cambio de promotor, pillou a empresa de arqueoloxía polo medio, non a tronzou, pero casi, e ten que ver con situacións de impago, de que se fai cargo, de que non, bueno, acabamos nun suizo, logo trairei, pero moi por encima, e logo se tedes intención, se tedes intereso, podemos abundar, porque ten que ver, eu o relaciono coa redacción do decreto, co decreto en vigor, e coas eivas que ten ese decreto, que regula a actividade arqueolóxica en Galicia e que, desde logo, necesitaría, bueno, sabemos que se está comenzando a traballar nun novo, pero que necesita unha redacción completamente nova e actualizada ás circunstancias actuais e á realidade actual do traballo arqueolóxico. Ben, volvendo á intervención, a dirección destas fases iniciais do traballo, excepto o grosso do traballo, levou, sempre a fixemos en antes, sempre coordinei eu, pero levou Carmela Torres, que hoxe non podo estar aquí, e esta última intervención Soledad Prieto, a este mesmo ano. A densidade de estruturas, de material mobles, en fin, a continuidade neste espacio físico de Vigo é realmente tremenda, espectacular. Dende ese inicio da construción da factoría de Salga no século I, ata, bueno, podíamos traerlo hasta o século XX, aí existiu unha fábrica de vidros a belga, que se coñecía, pero, bueno, se nos centramos máis desde o punto de vista arqueolóxico, hai varios momentos de ocupación, definimos ata 6 momentos de ocupación, 3 para a época romana, 2 para a época medieval e 1 para a época moderna, como digo, sin virnos tanto presente ao século XIX ou XX, que tamén as ten. Desos distintos momentos eu me vou centrar nos momentos romanos. Do moderno pouco podría decir, porque apareceron estruturas inmobles a nivel de cimentación, pero moi rasadas, non dan para poder facer unha interpretación mínimamente consistente. Sí, para o momento medieval, hai un máis tardío, alto medieval, quizás no século XI, cun cuncheiro, os materiais nos dan para facer esa interpretación, e depois un momento posterior, con unha serie de estruturas tamén en mal estado de conservación. Para o momento romano, a factoría de Salga, unha ocupación posterior coa factoría reducida en canto a súa escala e, por tanto, a súa produción, coherente co que antes comentaba Adolfo, e un momento máis tardío o que temos nesta parte de aquí arriba unha necrópole. Nese momento tardo romano, que se caracteriza por, en concreto, 4 tumbas e 2 fosas de cinceiro, vamos a decir. Esas estruturas, no seu momento, foron desmontadas e trasladadas ao Museo Municipal, a Castrelos, ao igual que algunhas das outras estruturas que se localizaron e que se elaborou delas nesa desmontaxe unha documentación suficiente como para que poderan ser montadas en calquera momento se o Concello o Museo Municipal o consideran oportuno. Ben, nesta visión xeral, me vou centrar nesta zona de aquí, aquí vedes o conxunto de estruturas, aquí vedes 1, 2, 3 pías de Salga,
este muro, esta zona de traballo, e despois aquí 3 pozos, 2 deles claramente relacionados no contexto de produción e de funcionamento da factoría e un terceiro máis dubidoso, con as caldes que alimentaban a zona de traballo. Bueno, limpo de polvo de palla, demasiado limpo porque aquí eliminamos tamén os pozos. Esta situación final da actuación, incluso podemos decir, é a situación actual porque toda esta zona de aquí agora mesmo está tapada, con xeotextil, area, agardando o seu momento. E aquí vemos mellor a organización da factoría. Estas dúas grandes pías, esta de aquí, esta L, este lugar de traballo. Digamos que se documentaron 3 espacios ben definidos. Unha zona, a zona dos pozos, que é esta zona de aquí, unha zona de captación de auga dulce, tamén cunha mina que a documentamos aquí, e en principio tamén datamos como Alto Imperial. As pías de salgadura, en L, excavamos 5 pías. Alguna completa, realmente chegamos a excavar esta e esta, aquí ás veces, e estas dúas están incompletas. E esta de aquí, nas fotos vades a ver o mellor, tamén apenas podemos excavar porque se mete nunha propiedade colindante. Son pías en xeral de moi bo tamaño. Estas de aquí, as entre comiñas pequenas, teñen dimensións en planta de 3 por 2 metros e unha fondura, non estaban completas no alzado, pero unha fondura de, vamos a decir, en torno a 1,5 metros, probablemente sería maior. E destas dúas, que documentamos ben, ten unha planta prácticamente cadrada de casi 3 por 3 e unha fondura de 1,80 m, que neste caso, este é un dos argumentos que fundan a boa decisión, vamos a decir, de que isto era necesario conservarlo e expolo en algún momento, un alzado completo, en parte da súa estrutura. E logo, esta outra zona de aquí, que é un espacio de traballo con un pavimento de pedra, en riba directamente do sustrato. Esta gran estrutura, este gran muro que pecha a factoría, e despois, nesta zona de traballo, apareceron varios muiños, algún morteiro, que relacionamos coa produción de fariñas producidas a partir das espiñas de peixe, que tamén nos apareceron. Estamos falando de fábrica de salga, non decimos que tipo de salga. Bueno, a través dos restos concluímos que, como mínimo, por suposto, unha fábrica de salga de peixe. Pero con cautela, porque os resultados, sobre todo, na zona destes moitos anos de intervencións, na zona de Andalucía, na zona de Murcia, moitas das factorías de salga dali, sabemos que non era só peixe o que se salgaba. Bueno, esos son, nesta imaxe, vedes, por unha banda, o estado de conservación da factoría, nada que ver coa de Praza de Compostela, que estaba a nivel de alicerce, se tive a oportunidade de visitala. Esta está en un estado de conservación, sin estar, lógicamente, impecable, moi bo estado de conservación, que se produxo gracias a que hai na construción da factoría, que se construe ex novo, nese século I, hai un rebaixe do terreo, cortan o terreo nesta zona de aquí vedes compañeros traballando, para que vexades un pouco a escala, a parte do salón, a escala humana da instalación, cortan e impotran este muro. Isto, en definitiva, permitiu que, a diferencia do estado de conservación bastante deficiente do resto do conxunto de estruturas do soar, esta parecera bastante bo estado de conservación, como digo. As 3 pías pequenas, e vedes aquí esta outra grande que se mete debaixo deste patio, deste edificio colindante, o cual, como que temos aquí un cuarto de caldeira e demais, e nada máis, cabe esperar que o estado de conservación desta sexa estupendo, sexa excepcional, desde logo. Tamén vades a ver onde estamos metidos. Unha nave por aquí, un edificio por aquí, este outro edificio aquí. Estamos metidos nunha excavación urbana que, se ten unha continuidade na ocupación, xenera esos problemas de estratigrafías cruzadas, niveis rotos e demais, e, ademais, nos fai que lidiemos constantemente cos temas de seguridade e saúde, non só dos traballadores, senón tamén dos edificios colindantes. Marxes de seguridade, execución da intervención en fases, en fin. Ese muro de peche, en moi bo estado de conservación.
Este muro, bueno, está documentado en moitas factorías de Salga, en de Lugo, e se nos vamos ás de Vigo, en outras tamén, e en realidad o que fai, a parte de pechar a instalación, tamén é un cinto, un reforzo das propias pías. Hai que pensar que esta en concreto, con esa dimensión que vos dixe antes, estamos falando dunha capacidade de en torno a 17 metros cúbicos. 17 metros cúbicos de peixe, moito peixe, moita cantidade e tamén moita presión lateral para a propia estrutura, que, por lo demais, agora vamos a ver, está conformada, aquí o vedes mellor, este muro de peche, e como hai un muro pequeno de cachotería, definindo, estas esquinas redondeadas, definindo a pía. A pía que está recuberta por un opusinino, lóxicamente, para facela tamén impermeable. Este é o espacio de traballo. Aquí vedes tamén outro muro que sirve de reforzo ás pías máis pequenas, e este espacio de traballo con algún sector non tan ben conservado, porque as obras que se van producindo en estratos superiores en momentos posteriores, pois algunhas delas chegaron a estas cotas, igual que chegou estos elementos que se utilizaron, que se filtraron ao terreo dende 4 metros máis arriba da fábrica de vidro que existía aquí. Finabrio. Estos son os pozos. Os 3 pozos foron desmontados e trasladados tamén xunto con parte das cales que os comunicaban coa factoría de Salga. Estamos trasladando auga doce para o proceso de limpeza do peixe. Antes de proceder a facer, bueno, non vamos a entrar en como é o proceso de Salga, esas camas de sal e de peixe. Bueno, a nivel constructivo son sinxelos, como podes ver, pezas máis ou menos irregulares, unha cara regularizada, que é a cara que se ve, e outro está empotrado no xabre que está cortado. E tamén se utiliza ladrillo, se misturan materiais, esas outras pezas fincadas, bueno, en fin. Son estruturas sinxelas, pero que forman parte de un conxunto inédito, neste caso, e que o complementan. Nos procesos de excavación tamén apareceron os derrubos das cubertas das pías. Estaban cubertas, lóxicamente, para non ter que depender das precipitacións da choiva, e o encontramos tal cual, podíamos decir. Ben, a factoría de Salga funciona, digamos que na súa máxima expresión, funcionando conxuntamente todas as estruturas, funciona con seguridade entre o século I, II, quizáis parte do século III. Nese momento, o século III, coincidindo cunha depresión xeral e tamén cunha baixada da produción, hai unha amortización de algunhas das pías e unha reducción da produción. E unha reutilización, unha amortización dos espacios de traballo, en particular, algunha das pías e, sobre todo, ese patio, esa zona de traballo que víamos antes. Con todo, sigue en funcionamento ata o século IV. Se nos pasamos a algunhas cuestións que teñen que ver coa problemática das intervencións urbanas, como digo, vou tocar varios puntos, pero sin extenderme moito, tamén por non pasarme de tempo. Antes comentábamos desde logo, a complexidade e o volumen de datos que procesar. Se falamos de estratigrafía de uso do solar, bueno, antes comentamos, a estratigrafía oscila, pero na parte norte, na parte onde está a factoría de Salazón, estamos en cotas ata de menos 7 metros con respecto á Rúa Marqués de Valladares. Digamos que a nivel xeral, esa zona está moito máis baixo, a nivel xeral pode haber 2 metros de desenvolvemento estratigráfico, pero denso, con moita material moble e con moitas estruturas. Máis de 50 estruturas. A nivel de material moble, bueno, pues estamos por encima dos 80.000 fragmentos procesados, unha cantidad de material notable, dende logo,
unha riqueza de material enorme. Bueno, todo iso ten que ver, por unha banda, coa arqueoloxía urbana e, por outra banda, coa riqueza desta parcela en concreto e que podemos facer extensible ao xacemento, a toda esta zona industrial de Areal Marqués de Valladares, Areal Rosalía Marqués de Valladares. E logo, obviamente, como ben podedes entender, procesar toda esa información non só os materiais, non só os inventarios, sino tamén planimetrías, estratigrafías, en fin, un volumen enorme de traballo. As partes de seguridade e saúde, bueno, aquí se tuvo que traballar en distintas fases. Aquí, por exemplo, para poder traballar nese sector, hubo que facer un recheo sobre este outro sector, para facer aquí, primeiro, un apeo e, posteriormente, unha estrutura metálica para soster esta estrutura de aquí, porque se estaba indo, ¿no? A pesar de que, en xeral, os estratos son bastante arxilosos e compactan ben, ten unha capacidade bastante alta, con todo, había risco, ¿no? E o risco significa non só risco para as persoas, sino tamén risco para os inmobles, como antes decía, risco para o seguro do arquitecto da obra, que lle poderían ir encima, en fin, hai unha problemática bastante complexa. Como digo, isto arqueolóxicamente non é o desexable, como podedes comprender. O que queremos é traballar e ter todo a vez, ¿no? Pero isto non é pense traballar no monte, nun castro, é bastante máis complicado por isto que vos digo. Aquí, marxe de seguridade, esta zona de aquí, este edificio, un garaxe, continúa en fondura, co cual o que hubo que facer foi simplemente rebaixar o muro anterior, este muro de aquí que veio rebaixado para evitar que houbera algún tipo de desplome. Pero aquí, por exemplo, quedou algún sector que non se pudo chegar a tocar 100%, porque era excesivamente arriscado para este edificio de aquí. Bueno, esta foto seguramente ilustra ben o que vos estaba dicindo. Fixadevos onde estábamos traballando, fixadevos onde está a sala, non? Neste sector, aquí está a estrutura esta de contención configurada. A decisión de conservar o conxunto da factoría de Salga, dende logo, a mí pareceme acertada, non só como arqueólogo, senón como ciudadano. Aquí temos un conxunto nun estado de conservación extraordinario, moi bo, por menos para o que temos en Galicia, e, ademais, xa antes se excavara a Saíña, por tanto, é un elemento complementario do Salinae, un centro que está exposto, que hai moitísima información, incluso moita información que non está publicada e, sin embargo, está utilizada na museografía do centro Salinae. Por tanto, sería un binomio fantástico para poder, ademais, a só 200 metros de distancia, para poder comprender o que foi o nacemento do Vigo, que casualmente, ademais, e no caso de Vigo, estou dicindo neste caso, non polo interés que poida ter a administración autonómica, sino, o mellor, incluso a propia administración local, en decir, bueno, Vigo, que é unha cidade que baseou sempre a súa historia, a súa forza no sector pesqueiro, nas conservas, na salga tamén, pois tiña aquí un primeiro referente, non casual, desde logo, porque os elementos que levaron a construir nas Rías Baixas, en concreto a Ría de Vigo, tamén podemos dicir na Ría de Pontevedra, fábricas de salga, en momentos tan distintos como o século I-II, ata que logo chegan os fomentadores cataláns no século XVIII, son máis ou menos os mesmos, non? Un enorme potencial, unhas rías riquísimas en peixe e, por tanto, tamén unhas oportunidades de negocio moi boas, que neste caso xa se puxeran en práctica en todo o sur peninsular. Como digo, esta situación de que esta estrutura se conservara xenerou un montón de problemas. Algúns tiñen que ver coas resolucións, con esas licencias iniciais que estaban concedidas e cos problemas que daí se derivaron. Hubo un primeiro acordo, un primeiro convenio que non chegou a ir adiante a tres bandas, entre o Concello, entre o promotor e entre a Xunta de Galicia. O plan xeral que se aprobou, que agora caeu, cambiou esta situación e, finalmente, as propiedades foron
definitivamente embargadas. De aquí o que podemos deducir non é tanto a rapidez ou a lentitude nos procesos administrativos, sino quizás a falta de recursos, a falta de solucións que deberían de estar incluídas nos documentos urbanísticos, seguramente. Debería haber implementadas solucións que prevean este tipo de situacións complexas. A primeira, eso non existe, non existía naquele momento e non existe a día de hoxe. A segunda parte, e con isto remato, é a documentación que se tira de todas estas intervencións, informes, memorias e demais. En esta situación en concreto, ocorre bastantes veces, por desgracia, pero esta en concreto, polo volumen de datos, foi especialmente complexa e conflictiva, a nós nos colleu por medio ese conflicto, un promotor cabreado, e non estamos ali, nós non puxemos, excavamos ben, creo, pero non puxemos aquí ninguna destas estruturas. O promotor tamén nos viu como enemigo e non pagou. O proceso se complicou, inicialmente, por medio de abogados, se chegou a un acordo de pago que, despois dun primeiro pago, se volveu a incumplir. En última instancia, acabamos nos tribunais. E resultou que o tribunal, que a xuiz, fixo unha sentencia, entre comillas, salomónica, porque do que quedaba da débida, pois dixo que nin pa ti nin pa min, que nos pagara nada máis que a metade, que tamén de momento non pagou, co cual seguramente en breve teremos que iniciar outro proceso de demanda. A cuestión é que isto ten que ver co decreto, con que a memoria se solicitou e eso utilizou o demandado, se requeriu a directora de intervención arqueolóxica e non o promotor. Isto é contradictorio co procedimento, desde logo, administrativo. Son unha serie de cuestións, é un tema complexo, por eso digo, só o toco, e se queredes logo podemos tratar. É un tema complexo que ten que ver coa elaboración de documentos e co que, en última instancia, toda esa información xenerada acabe circulando. Con isto deixo, que me pasei de tempo. Moitas gracias. Boas tardes. Tamén quero agradecer aos organizadores deste encontro a súa invitación. Eu vou a ser, creo que para ben de todo, vou a ser moi breve, porque gran parte do que eu iba a decir xa o dixo Xulio Carballo, o que é unha introducción aos problemas da arqueoloxía urbana. Eu, no caso de Lugo, pero no que digamos que son problemas máis ou menos similares en todas partes. Realmente, se miramos hacia atrás, foron 3 décadas moi intensas, o que para o Lugo romano, desde que empezou un pequeno tsunami arqueolóxico coas excavacións dos aparcadoiros soterrados, e logo xa, cando eu me incorporei, que eso, digamos, sería no 86, 87, e logo xa, cando eu me incorporei, que foi a principios dos 90, como arqueólogo territorial, iniciouse un proceso de gran desenrolo da arqueoloxía en Lugo, e logo, en certo sentido, despois deste forte pulo que veu separado, lóxicamente, tamén pola crise económica, pero é posible tamén que, de un xeito, nos acerquemos a un próximo declive da arqueoloxía urbana de Lugo, porque, de algún xeito, estáse consumindo o que é o xacemento arqueolóxico, as grandes excavaciones, moitas
xa foron feitas, hai moita parte, bueno, parte que sí se conserva, pero que quedan baixo, que quedan selados baixo edificios restaurados, e quedan pues, solamente algunhas zonas onde é posible, bueno, que na unidade de intervención e de algunhas que sabemos, ademais, que están, digamos, bastante alterados os restos. No inicio dos 90, realmente, houve, é dicir, a cidade viviu un proceso de empurre urbanístico no que xa xugou o seu papel o Pesón. É a época que dentro de murallas se fixeron edificios novos, se rehabilitaron moitos edificios, apareceu a necesidade dos garaxes que antes non, que estaban, digamos, que a parte arqueolóxica estaba salvada. E ao mesmo tempo foi tamén a época que ao redor da ronda da muralla fixose unha nova ronda de edificios que de alguna maneira apretan o que é a cidade. Esta época foi moi conflictiva porque cada excavación implicaba unha negociación sobre que facer cos restos arqueolóxicos, sobre todo se eran de entidade, e chegouse, digamos, a solucións variadas. Ás veces foi a extracción de restos, que non foi moi afortunada, porque logo realmente algúns ainda están por aí bailando e outros, digamos, perdían o seu sentido, como trozos de calzadas que se metían dentro de centros comerciales, etc. E claro, digamos, un dos aspectos que de alguna maneira marcan a arqueoloxía urbana de Lugo é a cota onde aparecen os restos. Isto é importante porque moitas veces a cota é prácticamente actual ou medio metro por debaixo. O cual quere decir que cualquier intento a veces de exposición ou de musealización destes restos implica non só, digamos, condicionar o que é baixo rasante, sino tamén o uso dos baixos. Logo iniciouse outra nova etapa fundamental que é a aprobación do PEPRI no ano 97. E é, digamos, fundamental porque é a partir deste momento que non se recoñecen dentro do que o ámbito do casco histórico non se recoñecen os aproveitamentos baixo rasante. Isto que implica que todo promotor que quixera, por exemplo, para garaxes ou para uso de soto, quixera excavar, podía excavar, pero se os restos tiñan entidade non estaba garantizado o seu uso. É unha especie de ruleta rusa, podías excavar e haber resto de entidade que te impedían ese aproveitamento. Ten en conta que, evidentemente, non é igual unha casa de 4 pisos con garaxe que sin garaxe. Non só, digamos, o valor da praza de garaxe, sino tamén o valor que has previsto na obra final, non? Pero ben, isto, digamos, a partir de aí tivemos xa uns argumentos que nos permitían a conservación. A maior parte dos traballos de conservación foi conservar os restos tal cual estaban, protegidos con seu textil, áridos, e logo facer os solados, o solado de formigón na planta baixa. O procedimento básico que seguimos desde a aprobación do PEPRI primeiro é o Servicio Municipal de Arqueoloxía, o que informa sobre o tipo de actuación que debe facerse no solar considerando as características da obra. É dicir, se hai remoción de terra, hasta que cota se vai a rebaixar, se simplemente cambio de saneamento, é dicir, cosa deste tipo. Ese proxecto, porque, digamos, é o Concello que ten a competencia sobre os proxectos edificatorios. O proxecto arqueolóxico autoriza a Consellería de Cultura e, a partir de aí, hai unha supervisión conxunta tanto do Servicio Municipal de Arqueoloxía como nosa de todo o que é a execución dese proxecto. Isto conleva que xa, digamos, durante esta intervención, de unha forma consensuada, discutimos e plantexamos cal pode ser o futuro da excavación.
moitas delas, evidentemente, como son actuacións que solamente implican saneamentos ou ascensores, pois fai saber un control arqueolóxico. Polo que antes dixen do problema, digamos, da cota, incluso nos controles arqueolóxicos, plantexan problemas, porque, problemas no meu criterio, si entramos en contacto co que é un depósito arqueolóxico de interés, inda que a cota de obra, é dicir, este, digamos, a menos 30 ou a menos 40, e a partir de aí entramos en contacto pois, co depósito arqueolóxico. Na miña idea é que, de alguna maneira, en cada caso considerando, pero a mellor hai que agotar, se non podemos deixar o que é estrato arqueolóxico cortado pola mitade. Este problema, por exemplo, veo moi claro nas actuaciones do Instituto Galego de Vivenda e Solo, cando levou a cabo un programa de restauración no Burgo medieval. Isto supuso moitísimas actuacións arqueolóxicas, basicamente, ao ser o Burgo medieval e ser edificacións onde non estaba previsto aproveitamentos baixo rasantes, pero ainda así houve que facer intervencións arqueolóxicas nunha zona donde os estratos romanos salían a un nivel moi superficial. É dicir, que simplemente para instalaciones de saneamento, ascensores, desde logo, entrábamos en contacto. E iso levou a que se fixeran incluso actuacións onde se deixaron os restos arqueolóxicos para integralo nos futuros edificios e que podesen ser visitados. Isto frustrouse en parte, porque logo entramos na crisis e os cambios políticos e está todavía por solucionar. Pero sí había, digamos, en todo o que é o Burgo medieval, elementos interesantes como as cloacas, calzadas, restos de edificios, etc. E logo, finalmente, no caso do, digamos, do Círculo das Artes, tan só dicir que realmente que é o problema, como vemos en todas partes na arqueoloxía urbana, que foi un longo proceso, porque realmente isto iniciouse no 2004 e acabouse de solucionar hai un par de anos. E iso que sempre, hubo negociaciones longas, hubo que modificar aspectos dos procesos edificatorios, pero digamos que sempre hubo sempre un bo ambiente, non hubo en ningún momento chegou a haber así hostilidade, non? Pero digamos que son procesos moi longos. Ben, pois eu deixo a Enrique. Bueno. Boa tarde. Ante todo, reiterar o agradecemento ao Consello da Cultura e felicitalos por este tipo de encontros e de debates. Eu tamén vou intentar ser breve dado as horas que estamos para que haxa tempo de debate. Na mesma línea que os compañeros de Vigo, a minha intención é contextualizar a excavación do Círculo das Artes no que é a arqueoloxía urbana en Lugo. Neste sentido, o título que eu escollín da Arqueoloxía Urbana en Lugo, de excavación a posta en valor, recolle moi ben ou resume moi ben o que foi a evolución da arqueoloxía urbana na cidade ao longo destes 30 últimos anos. Por lo tanto, un pouco que vou facer é o balance das excavacións destes 30 últimos anos. E queria facelo tocando diferentes aspectos, desde a propia xestión, a excavación, a investigación, e un dos máis importantes da miña perspectiva que é o da divulgación e difusión. Na xestión non me vou a meter moito ni parar, porque xa se deixou aquí, se apuntou bastantes cuestións. O que sí, un pouco na línea que apuntaba Gonzalo, e da miña perspectiva, o que é a evolución da actividade arqueolóxica na cidade, tanto do punto de vista da normativa ou da regulación, como do punto de vista da propia investigación, eu diferenciei dúas etapas claras, e o punto de inflexión é o PEMI, o 1997, que é a aprobación do PEPRI, por o que significa para o futuro da arqueoloxía urbana. O punto da partida, como xa se dixo, é 1986, do punto de vista do que é a excavación arqueolóxicas urbanas tal como as conocemos hoxe. Tamén se comentou aquí a problemática das excavacións deste ano. As excavacións iniciáronse cun equipo dirixido por Xulio Carballo, que iniciou previamente unhas catas nestas tres plazas, dúas centrais e unha
ao exterior do recinto amurallado, motivados por uns esparcamentos, con toda a polémica que houve, pero, desde a miña perspectiva, o punto de interés evidentemente é evidente porque a partir de aquí se inicia todo o proceso de excavación arqueolóxica en Lugo. As primeiras consecuencias inmediatas é que, por unha banda, dado que, do punto de vista normativo, non é caixón vacío, pero que, do punto de vista da normativa da arqueoloxía galega ainda non estaba definido, o primeiro que a primeira consecuencia é a redacción dunhas normas provisionais, que se titula para as excavacións de urxencia na cidade de Lugo, que se redacta a finais do ano 86 para a Comisión Territorial da Histórico-Artística da provincia de Lugo. Casi inmediatamente, no ano 88, tamén a creación, que considero que tamén foi importante, do Gabinete Municipal de Arqueoloxía, o mellor dito, do arqueólogo municipal. Inmediatamente, a segunda consecuencia é que, a tenor da elaboración do Plan Xeral de Ordenación Urbana no ano 91, xa se tuvo en conta toda a problemática das excavacións e, por primeira vez, dado que, como vamos a ver agora, se documentan restos máis alá do que foi o conxunto histórico-artístico, que estaba delimitado por o recinto amurallado, hai zonas dentro do recinto, fora do recinto amurallado, da que se documentan documentos arqueolóxicos, e, por primeira vez, nesta normativa, por primeira vez, se recolle unha zonificación arqueolóxica que é significativamente de gran interés, aínda que, como todas, ten os seus valeiros. A segunda fase, para min, que podíamos levar hasta hoxe en día, ainda que podíamos identificar unha subfase que podía ser a partir do ano 2000, coincidente precisamente con todos estes procesos de posta en valor e conservación, pero, grosso modo, está marcada por o PEPRI e por a integración, digamos, da protección arqueolóxica no ámbito urbanístico, dunha forma clara e evidente, con todo o que comentou Gonzalo, o aproveitamento baixo rasante, etc. A día de hoxe, o PEPRI é un pouco que marca o volumen das excavacións arqueolóxicas en Lugo. A actividade arqueolóxica nestes últimos 30 anos, evidentemente, se centra fundamentalmente tanto no ámbito PEPRI como no actual ámbito do Pexón, que é o que recentemente aprobado no 2011, que xa recolle ambas zonas periféricas máis alá do propio recinto amurallado, nas que se demostrou interese arqueolóxico en base ao achádego de restos de entidade. Pero, como dicía, fundamentalmente nestes 30 anos o volumen de excavacións evidentemente é importante, pero, bueno, esta gráfica para mí é significativa porque marca un pouco esta evolución da arqueoloxía urbana en Lugo en función fundamentalmente destas dúas fases, pero tamén de como foi evolucionando lógicamente ao tratarse dunha cidade, e máis no caso de Lugo, que plantexa un problema específico como que é unha cidade, unha capital provinciana onde a industria prácticamente inexistente e aquí tuvo moito peso o tema da construcción. E, por lo tanto, a evolución das propias excavacións e da propia arqueoloxía foi en consonancia ás propia construcción, dado que, evidentemente, as excavacións se realizaban en función das obras novas que iban facendo. Bueno, o primer período, que dicía, do 86 ao 97, está marcado fundamentalmente por as excavacións arqueolóxicas en área. A partir do 97 xa se inicia un maior volumen de controles e sondeos. Isto fundamentalmente ocorre porque entre os anos 89, 1979 e 90 se leva a cabo o que é o proxecto de peatonalización do casco histórico. Entón, aquí levanse a cabo unha multitud de controles a nivel de rúas, que é o que aquí tamén diferenciamos como seguimento de obra lineal, que teñe que ver fundamentalmente con obras de infraestructuras de carácter relacionadas co tema eléctrico, sanitario, hidráulico, etc. É tamén significativo, constantemente co que apuntaba Gonzalo, no ano 2004-2005, o repunte dos controles e a predominancia dos controles e sondeos sobre as excavacións que teñen que ver tamén co control, os controles que se levan a cabo no plan que leva a cabo o IGUS na zona da Tinería, no proxecto de rehabilitación. E tamén está en consonancia unha certa decaída do volumen de excavacións co tema da crise do ladrillo, é evidente. En Lugo, iso vese moi claramente, e o mellor exemplo que se pode ver esta imaxe do mundo do ladrillo foi o tema das grúas. Durante a década dos 80-90 en Lugo só se vían grúas de construcción. A partir de justamente do ano 2004, 2005, 2006, as grúas desapareceron da paisaxe urbanística de Lugo, o cual é significativo tamén, e isto ten a súa repercusión na propia evolución das excavacións arqueolóxicas. Bueno, aquí tamén reseñar que a partir do ano 2000, bueno, eu diría a partir do ano 2000, en que os proxectos non se empezan a executar ata o primer proxecto hasta 2004-2005, xa vemos que repunta ou hai unha clara significación
unha presencia significativa dos proxectos de conservación, que é o que vamos a ver un pouco na última fase da presentación. Bueno, do punto de vista das excavacións de Lugo, falaba xa antes, xa tamén o expresou o Xulio na súa presentación, hai que uns precedentes claros. Estes precedentes pasan por un coñecemento do Lugo, pero non do punto de vista tanto da cidade romana, senón de que ele tiña que existir algo máis que unha simple muralla, porque evidentemente estamos falando dunha capital que tuvo unha predominancia no Imperio Romano, na época, concretamente, entre o século I e o século V. Isto son fundamentalmente de achádegos casuais. O mellor exemplo de 1842, que é o famoso mosaico de Batitales, o cual tamén ten unha certa repercusión, porque además é un dos primeiros mosaicos documentados en ámbito urbano en Galicia, xunto cas excavacións ou achádegos, por exemplo, aquí en 1948, dunhas restos que aparecen na Rúa Montevideo. No ano 60 descúbrese a Piscina de Santa María como motivo dunhas obras que se realizan na Praza Santa María, e conxuntamente tamén unhas restos dunhas placas, e ao mesmo tempo tamén se empezan a producir os primeiros achádegos na muralla. A muralla empeza tamén a ter unha certa presencia do punto de vista arqueolóxico porque aparecen documentadas as primeiras escaleiras orixinarias da muralla. Isto vai tamén en consonancia porque a partir do ano 86 non só se inicia a actividade, se ten en conta o que é o Lugo romano como, o mellor dito, Lugo, ciudad, como xacemento romano, senón que a propia muralla tamén empeza a ter a adquirir presencia. Porque a partir do ano 86, xa digo, no 88 e 89 se realizan tamén as primeiras intervenciones con control arqueolóxico, é dicir, obras de restauración na muralla que xa levan control arqueolóxico implícito, non? Desta maneira é cando aparecen tamén, ou se empezan a excavar as primeiras escaleiras en línea co que víamos antes. As excavacións do ano 86 das tres plazas son significativas porque van marcar ou van a sentar as bases do que vai ser a investigación, do punto de vista da investigación do Lugo romano a partir de aquí. Hai que recordar que na Praza de Santo Domingo aparece un importante conxunto dunha domus que está delimitada por dous eixos viarios, é dicir, un cruce de vías, o cual xa nos fala dunha trama urbana significativa, porque é unha cidade romana. Por outra parte, tamén se documenta nunha das plazas, que é a Praza do Ferrol, unha importante necrópole, eu creo que non sei se é a primeira necrópole de incineración, al menos en ámbito urbano sí, un conxunto de máis de 60 cistas e fosas de incineración. E, por outra banda, na Praza da Constitución, xa fora do recinto urbano, tamén é significativo o achádego dunha necrópole, neste caso tardo-romana, e algún resto de carácter constructivo. Por que digo que é importante estas intervencións, a parte do volumen das excavacións? Porque xa se empeza a ter unha idea, empezamos a ter unha idea do que podía ser a cidade romana. Xa neste momento temos claro que un dos achádegos clave é a necrópole de incineración da Praza do Ferrol, porque nos está dando a entender que o trazado da cidade alta imperial e o trazado da cidade amurallada baixo imperial non son coincidentes. Aquí hai algo que desentona. Todos queríamos que a cidade de Lugo, o Lugo romano, se reducía ao mero recinto amurallado. Por lo tanto, había referencias de restos achádegos nos ámbitos periféricos a muralla, en algúns barrios, barrio de Catelo, barrio de San Roque, pero non estaban contextualizados, por lo cual descoñecíamos. É significativo porque non só iso, sino que tamén se realiza nestes anos, na década dos 80-90, algunha das primeiras intervencións nestas zonas, no barrio de Recatelo, onde tamén empezan a aparecer estruturas de ámbito urbano. Por lo tanto, xa temos máis ou menos, digamos, unha idea do que podía ser a cidade romana no Alto Imperio, en tanto en cuanto sabemos que as necrópolis, a de incineración concretamente, están circunscritas a un período cronolóxico moi definido e por a propia, digamos, disposición da reglamentación do urbanismo romano sempre aparecen fora ou delimitarían, digamos, os recintos urbanos. Por lo tanto, estes dos elementos, a necrópolis tanto a de incineración do Praza do Ferrol, que despois se verá corroborada co achádego no ano 89-90 de outra necrópole aquí, dentro tamén do recinto amurallado, no denominado Carril das Estantigas, xa nos están marcando, como dicía, a delimitación do ámbito urbano da cidade alta imperial, que, como vemos, non son coincidentes porque o que fai a muralla no século III é, ben por motivos de orden topográfico, ben por motivos de orden defensivo, adaptarse ao terreno, é dicir, a topografía, e isto trae como consecuencia que se deixan fora zonas urbanas, amplias zonas urbanas ao exterior da muralla que quedan agora, digamos, de forma prácticamente abandonada. E así o constata a arqueoloxía que a partir do século III, final do século III, principio do século IV, estas zonas se abandonan. Por lo tanto, gánanse novos espacios hacia o norte e estes espacios se reurbanizan durante o século III e século IV. Vale?
É significativa tamén, durante estes primeiros anos desta primeira década, a excavación no ámbito da Ronda da Muralla dunha serie de solares no cual se pode detectar o foso da muralla. Tamén xa nos está ofrecendo unha nova perspectiva do que era a muralla. A muralla non só é un muro defensivo, senón que se empeza a definir como un complexo defensivo. A existencia dun foso que, como se comprobará en anos sucesivos, circunvalaba a muralla prácticamente de forma continua. Tamén, na década dos 80, se excava un ámbito de necrópole, neste caso, baixo imperial, pero con presencia de necrópole de cistas de incineración no ámbito de San Roque, justamente nos anos 89 e 90, o cual contribuye á delimitación dese espacio urbano, digamos tamén, nesta década, un dos elementos significativos, digamos, do que vai ser un das pezas estrellas do que é a arqueoloxía urbana, que é o achádego en contexto arqueolóxico dun dos tres hitos fundacionais que conocemos da cidade, digamos, a pedra fundacional que é esta, que temos aquí, perfectamente inteira, dos outros dos só conservamos anacos que apareceron na repropiedade da muralla, pero na cual se nos dá, dice claramente, quen fundou a cidade e máis ou menos en que época. Por tanto, temos xa un dato epigráfico de primer orden que nos remite a unha cronoloxía concreta, anos 15, 13 a.C., donde Paulo Fabio Máximo, que é o que ven dicindo a inscripción, legado de Augusto, en nombre de Augusto, funda esta cidade. Vale. A segunda fase, a partir do ano 97 ata 2015, evidentemente, multiplícanse as excavacións, pero, desde o punto de vista destas excavacións, quizás, para min, desde a miña perspectiva, un dos achádegos máis sobresalientes é a delimitación do ámbito foral. E isto, de aquí quero facer un inciso, é motivado gracias a todos os controles arqueolóxicos que se realizan nas rúas que delimitan esta zona, Rúa da Raíña, Progreso, Santo Domingo, Xoán Montes, controles arqueolóxicos que na maior parte das veces non se lle dá o valor e a importancia, pero que nos ámbitos urbanos teñen un valor crucial, porque, ao fin e ao cabo, o que vamos facendo, tamén como se dixo no seu momento, é recompoñendo este puzzle que é a cidade romana. Gracias á ubicación, e sobre todo a partir da última década, da qual se empezan xa a se posicionar moitos dos restos, sobre todo nos últimos anos, no que xa nos empezamos a traballar con o sistema GIS, isto empeza xa a definir o que vai ser a forma urbis da cidade romana. Por tanto, a día de hoxe, digamos que un pouco plano actualizado, xa temos unha perspectiva bastante clara do que, evidentemente, podía ser a cidade romana cunha retícula urbana que para nada é regular, non é a típica retícula urbana que todos coñecemos da cidade romana, que vemos que hai diferentes tamaños de ínsulas, que hai rúas que son perpendiculares, pero hai outras que rompen a orientación. É dicir, o Lugo ofrece unha topografía urbana bastante singular e, evidentemente, todo eso obedece a propia características da situación da cidade nun alto, con un marcado acentuación da pendiente cara ao río Miño, e cunha cresta que é a que marca justamente a Rúa San Marcos e a Rúa Progreso, que é onde se localiza, por outra banda, o foro, é dicir, na parte máis alta da cidade. Ben, este ámbito foral, do cual non temos restos arqueolóxicos prácticamente de entidade, se traduce a partir do análisis dunha serie de muros que van aparecendo en torno a esa zona e que, unha vez montados sobre a planimetría, ofrécenos esta perspectiva. Verámoslo a ver un poquinho máis adiante, como a partir de aí xa temos máis ou menos definido o que sería o foro, ainda que non temos restos arqueolóxicos significativos como todos queremos ou pensamos dun foro. Bueno, a partir de aquí, digamos, voume centrar un pouco máis no que é a investigación e que é o coñecemento do Lugo romano. Dicía, a traza da cidade romana a temos máis ou menos definida en cuanto a elementos principales e xa tamén empezamos a coñecer algúns elementos que son definidores do urbanismo romano, que se repiten en todas as cidades romanas e que, evidentemente, Lugo ofrece as súas particularidades, lóxicamente. O da retícula urbana, ou da trama viaria, que é unha das cousas tamén máis importantes, porque aquí tamén xoga moito o tema das coincidencias. En Lugo tuvemos a sorte que, prácticamente, desde que se inicia o proceso de excavacións en área no ano 86, houve un gran volumen de excavacións nas cuales se puderon encontrar restos viarios, é dicir, restos relacionados cas calzadas, cas rúas que conformaban a cidade. Iso foi de gran importancia para poder reconstruir a trama viaria e poder restituir a planimetría da forma urbis. Por lo que sabemos, al menos arqueolóxicamente, de momento non se pode dicir ninguna cousa nin o contrario,
a cidade Alto Imperial é unha cidade aberta. É dicir, non coñecemos muralla no Alto Imperio. A muralla, como sabedes todos, está construída a final do século III, pero do que é a cidade Alto Imperial non temos restos materiales arqueolóxicos que nos digan que había unha cidade murallada. Por lo tanto, mentre non se demostra o contrario, cabe imaginarnos unha cidade aberta, ainda que poda sorprender a moita xente. Non? O foro, un dos elementos definidores do urbanismo romano e da cidade romana. No caso de Lugo está moi claro, porque tradicionalmente sempre se ubicaba o foro na zona do Campo na zona da Praza do Campo, porque era un dos lugares que tradicionalmente, xa desde a época medieval, se relacionaba co centro da cidade. O foro de Lugo é un foro de entidade, un foro que prácticamente abrangue casi os 20.000 metros cuadrados. Por lo que sabemos hasta a fecha, temos bastante ben definidas tres espacios que definirían un foro, que por unha parte, área sagrada, localizada cara ao norte, un ámbito de praza porticada onde se localizarían por márgenes as tabernas ou tendas, e agora ao sur, nos últimos anos, estamos definindo, gracias a estos restos que comentaba antes, debido aos controles arqueolóxicos e a unha pequena excavación en área, o que cuidamos que podía ser a situación da basílica. Dicía antes, a sorte de poder documentar en moitas das excavacións tramos de viario urbano que nos definen como eran as calles en Lugo, como era o tipo de rúas, cual era a infraestructura destas rúas. Como vedes aquí, responden a un mismo prototipo, rúas donde se diferencia por unha parte un ámbito de calzada pavimentada con canto rodado de río moi miúdo, nas cuales advertimos a secuencia de capas en función das diferentes épocas, as diferentes reformas que se foron sucedendo ao longo do tempo. Tamén se caracterizan estas rúas porque solen ter un ou dous ámbitos porticados aos lados, é dicir, as aceras estaban porticadas, o cual é un gran avance para o que é o urbanismo romano. E, por outra parte, tamén, en algún caso, non en todos, porque non todas as tiñan, documentamos a existencia de cloacas, é dicir, de canalizacións abovedadas, soterradas, baixo o eixo viario, como suele ser perceptivo. Ainda que en Lugo presenten unha particularidade, e é que as primeiras canalizacións relacionadas con canales ou de desagüe ou cloacas non van baixo o eixo viario, senón que van nos laterais, e estas cloacas documentadas, al menos do punto de vista arqueolóxico, nas que coñecemos que son dúas, contextualizadas xa en época baixo imperial, é dicir, son tardías para o que sería o urbanismo de Lugo. As infraestructuras hidráulicas xa conocemos, xa desde a primeira época, desde os anos 86, había referencias, ben é verdade, desde antigo, xa desde o obispo Izquierdo xa nos dice que no século XVIII, cando el refai o acueduto, o fai en base ou sobre o antigo acueduto romano, por lo tanto, coñecemos xa a localización do acueduto romano, sabemos que é un acueduto de captación de manantiais, que se localiza a apenas 2 kilómetros ao norte da cidade, temos definido, bastante ben definido na actualidade, o trazado deste acueduto, con restos máis ou menos conservados, tanto na periferia da zona do recinto amurallado, sobre todo na zona do barrio da Milagrosa, Peringalla, como dentro do propio recinto urbano, onde recentemente, nos últimos anos, apareceron os restos das excavacións. Temos os sistemas de captación mediante pozos, temos as canalizacións e, como dixen, temos as dúas cloacas, al menos as que conocemos ata a fecha, dúas cloacas que coinciden que os dois eixiviarios principais, que antes non comentaba, pero que están máis ou menos definidos, en toda a trama urbana romana, que é o de Cumanus, é dicir, o eixe este-oeste, e o cardo, que é un eixe norte-sur. No caso das cloacas, sempre aparecen encaixadas baixo os eixiviarios dos decumanos, porque os decumanos son os que manteñen a súa orientación en función da pendiente preexistente da topografía urbana. Das casas, das domus, xa empezamos a conocer exemplos. Quizás o máis chamativo é o feito de haber encontrado restos de domus con mosaicos. O curioso, por exemplo, é que un dos primeiros mosaicos documentados, e paradóxicamente, porque comentábamos antes do ámbito urbano, das circunstancias que rodean as excavacións arqueolóxicas urbanas, o ano 86, justamente a finales do 86, casi conxuntamente, ao mesmo tempo que se remataban as excavacións nas prazas, escavouse un inmueble, foi cando un dos primeiros inmuebles que se empezou a excavar sistemáticamente, e coincidiu que nos encontramos con un ámbito pavimentado con mosaico, mellor dito, dous, que pasa que un deles, por estas circunstancias que se apuntaban antes da arqueoloxía urbana, metíase nos solares colindantes, pero tuvemos a gran suerte que o mosaico principal, este que temos aquí, con máis de 35 metros cuadrados, pudo ser descoberto na súa totalidade, en este caso, recuperado. Por qué? Porque nesta fecha na que estamos,
non se pasaba por a cabeza de que o resto tiña que ser conservado. Estamos nunha fase na que o obxectivo da excavación, da arqueoloxía, además, tal como se denomina arqueoloxía de urgencia, é intercambiar información por destrucción. É dicir, a nadie se lle plantexa naquele momento que a posibilidade de conservar isto. Porque, entre outras cousas, as cuestións de tipo administrativo eran bastante enrevesas, había que ir a un proceso de expropiación, etc. Por lo tanto, aquí, digamos, os esforzos van en rescatar o mosaico, recuperalo, como se facía hasta a fecha en moitos outros casos, extraelo. E para eso, sí que, da Dirección Xeral de Patrimonio, se contratou un equipo de especialistas de Mérida, que foron os que levantaron o mosaico, e o que se pode contemplar no Museo Provincial. Bueno, non mencionei nos últimos anos, a partir do ano 2000, que realizamos as excavacións na Rúa do Dr. Castro, e apareceron os mosaicos relacionados co famoso mosaico de Batitales. A suerte tamén fixo que, bueno, mencionarei despois, este foi un dos primeiros casos nos que se pudo levar a cabo un proceso de musealización in situ, evidentemente debido á entidade dos restos, e que se prorrogou no tempo coa conservación baixo a rúa a través do sistema de ventas dos que me vou a referir tamén despois. Tamén conocemos algún dos sistemas de termas ou baños públicos. A parte das máis que coñecidas termas romanas, temos varios exemplos de termas de carácter privado ou público dentro do propio ámbito urbano da cidade. Coñecemos elementos relacionados ca propia actividade económica da cidade. Hoxe en día sabemos que Lugo é un dos máis importantes centros económicos, en este caso relacionados ca actividade alfareira, que existen no noroeste, en todo o noroeste, en torno ao século I, século III, ou incluso século IV, cunha importante produción de cerámica e que ven, como demostran, os múltiples achádegos que se producen na banda norte e noreste da cidade de fornos, como vedes aquí. Fornos de hoxe son máis de unha trintena que os que están documentados neste espacio. Por lo tanto, isto tamén contribuye a definir os espacios urbanos dentro da cidade. Temos espacios relacionados coa actividade económica, situados ao norte e noreste da cidade, temos espacios relacionados co ámbito público, como é o tema do foro, temos o espacio relacionado co ámbito residencial, como é o tema das domus, e temos o espacio relacionado co ámbito funerario, como son as necrópolis, xa cos exemplos que contaba antes, pero con algún máis que se foron documentando nestes anos. Por exemplo, coñecemos unha gran zona de necrópole aquí nesta zona, comprendida entre o barrio de San Roque e a estación de autobuses, a Praza da Constitución, precisamente relacionada cos achádegos estos que se produciron nas intervencións realizadas no ano 86, un ámbito de necrópole na cual se documentan os dous tipos de enterramento, que é o de inhumación e o de incineración. Depois conocemos outros elementos cara ao norte e tamén empezan a aparecer algúns indicios cara a esta banda, donde, por outra parte, xa había referencias na década dos anos 60 o achádego de enterramentos, na zona concretamente de Recatero. E, bueno, máis recentemente tamén temos relacionado co tema do culto. En toda a cidade romana, evidentemente, os espacios de culto están definidos. Más alá do clásico Capitolio, o templo capitolino, no cual, evidentemente, non temos evidencias, sí conocemos a existencia non só a través da epigrafía, que é moita, sobre todo os achádegos epigráficos que apareceron na muralla en todos estes últimos anos, senón, quizás o máis salientable, é o recente achádego dun mitreo, que a sorte de que non só se pudo documentar o propio resto do templo mitraico, senón a ara que define ese templo mitraico asociado a súa vez a un espacio doméstico, asociado a súa vez á muralla, un conxunto bastante importante e significativo, así como outros restos, por exemplo, no entorno da necrópole de San Roque, que, bueno, que podían ter un carácter cultural ou ben relacionado con tema funerario ou ben relacionado con outro tipo de cultos, e o máis recente do que nos vamos a chegar agora, que é o que se denominou Templo do Círculo das Artes, con esta planta tan significativa. Bueno, da muralla non vou a dicir ni me vou a deter, porque isto exigiría prácticamente outra charla, pero sí salientar o que comentaba ao principio. As excavacións desarrollanse ao mesmo tempo que na propia muralla se empezan a realizar traballos arqueolóxicos, é dicir, a muralla prácticamente hasta esas fechas, todas as obras de reformas que se realizaban non estaban contemplados os controles arqueolóxicos, por lo tanto, apenas se sabía nada dela. A partir de que se inician co plan director, sobre todo no ano 90-91, empezas a realizar controles, entonces empezamos a encontrar con auténticas novedades. Entre o sistema de accesos, no cual se documentan prácticamente escaleiras en cada un dos cubos, o sistema de enlucido, que sabemos ahora que a muralla que estaba enlucida, que levaba un enfoscado que cubría tanto
por interior como por exterior todo o paramento, o sistema do foso, é dicir, en definitiva, a existencia dun auténtico complexo defensivo que define este sistema fortificado a finais do século III e principio do século IV. Bueno, voume xa para ir rematando nun dos apartados que coido que tamén ten unha certa, xa se tamén comentou ao principio, presencia nos últimos anos en Lugo, que é o tema da divulgación e difusión. Bueno, a parte dos tradicionais sistemas de exposicións que xa coñecemos, vense a través de museos ou exposicións monográficas, como a que en Lugo existe na denominada Sala Portamiñá, que se constitui nunha exposición permanente do que é o Lugo romano, outras de nova creación, como foi o Centro de Interpretación da Muralla, o máis recente denominado MIL. Existe o tema das publicacións, neste campo está vinculado tanto o tema da divulgación como o tema da investigación. É verdade que en Lugo, xa desde as primeiras décadas dos anos, final dos 80, a raíz das excavacións, xa as primeiras publicacións apareceron no ano 95, xa se fixo a primeira publicación monográfica, hai algunha tese desarrollada tamén, unha especie, todo vinculado a temas de investigación, pero tamén a temas de divulgación, como a esta serie de publicacións que desde o Concello iniciamos, denominada Traballo da Arqueoloxía, con esta iniciativa, que dar a conocer os achádegos e a historia e a arqueoloxía de Lugo. E, aparte disso, unha serie de elementos que teñen que ver, sobre todo, con folletos informativos relacionados tanto cos elementos conservados como con outros aspectos. Pero un dos pesos tamén que está adquirindo últimamente, que ten a súa presencia relacionado co tema da difusión, é o emprego das novas tecnoloxías. Isto é unha ferramenta de gran utilidade porque nos permite achegar dunha forma gráfica clara a arqueoloxía e os restos arqueolóxicos á cidadanía. E, ao mesmo tempo, realizar cousas como esta, que son unha serie de aplicacións multimedia que ahora mesmo se poden ver tanto nos diferentes centros musealizados como, espero que no seu momento se poda facer tamén a través da propia página web. Pero o máis importante de todo é que na última década, o que se levou a cabo sobre todo é unha sensibilización con relación aos restos, e se empezou a poñer en valor, por decirlo de alguma maneira, que é unha palabra que non sona así moi clara, pero empezamos a valorizar o patrimonio arqueolóxico urbano a través dunha serie de actuacións que teñen que ver, en primeiro lugar, co conservación in situ dos restos arqueolóxicos. Evidentemente, todo isto ven motivado por unha normativa persistente, como se falou aquí, sobre todo a raíz do PEPRI, na cual, ben sea por criterios de monumentalidade, ben sea por criterios de prácticos, é dicir, comentaba o Gonzalo, a problemática de conservación en Lugo moitas veces ben motivada por a propia localización dos restos e a altura destes restos. De feito, por exemplo, este é un caso máis sintomático na Casa dos Mosaicos, o primeiro espacio musealizado en sótao visitable, tuvo unha problemática bastante significativa, na cal, por exemplo, houve que modificar tanto o baixo da zona comercial para que fixéramos compatible a conservación dos restos co propio espacio comercial do negocio, que é un dos logros que creo que tuvo o seu éxito neste sentido. A pesar de que hai detrás unha polémica, pero ao mesmo tempo unha modificación do urbanismo, neste caso o plan especial, cando houve que modificar as alturas dos edificios para poder compensar ao propietario, problemáticas que se poden sacar no debate. Outros espacios é o Centro Arqueolóxico de San Roque, que ten que ver, sobre todo, cun espacio público, porque este ocupa un espacio de xardín e un espacio de rúa. Por lo tanto, aquí era máis factible e máis fácil conservar. E, por último, o máis significativo é o denominado Domus do Mitreo, a que xa me referí, que ocupa o actual sede do Vicerrectorado. Facer alusión, por último, ás denominadas ventanas arqueolóxicas, unha definición que non é ni máis que a localización de espacios arqueolóxicos en ámbitos públicos, plazas ou rúas. Fundamentalmente, isto pudo levar a cabo nos últimos anos gracias, entre outras cousas, por exemplo, ao desarrollo de proxectos como Urban, proxectos que teñan a súa repercusión non só no casco histórico, desde o punto de vista da arquitectura, senón tamén, como podemos ver aquí, no punto de vista do patrimonio cultural, que permitiu a recuperación destes espacios. A musealización destes pequenos espacios, algunos deles pode ser discutible, entre os cuales se atopa, como non pode ser de outra maneira, o elemento que vai ser ahora a exposición Roberto, que é o Templo do Círculo das Artes. E con isto remato. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, primeiro dar as gracias ao Consello de Cultura Galega e a Teresa Nieto por a invitación tamén.
E nada, vou ir rapidamente a ver se nos queda algo de tempo para o debate. Bueno, a intervención esta, como xa comentou tamén Gonzalo, inda que se levou a cabo, finalmente, fai 2 anos, pois comezou no 2004, coa presentación do proxecto de, bueno, cando compraron o Círculo, pois comprou 2 casas que había ao lado do edificio do Círculo das Artes, para o seu disfrute, non? Facer unha cafetería, espacios públicos, etc. E a parte traseira. Como había remoción de terras, o xardín que era unha cota máis alta do que estaba proxectado no proxecto arquitectónico, bueno, pois había que facer a excavación arqueolóxica, que se autorizou o proxecto no 2005. Esa excavación dirixiu na miña compañera, Mariluz Fernández, bueno, en varias fases, como tamén comentou Juan Carlos, pois, bueno, na arqueoloxía urbana, pois, eso, por temas de seguridade, temas de moita índole, pois, bueno, en distintas fases. A raíz dos resultados desa excavación en área, a que apareceu, bueno, que se deu en chamar o Templo Romano, pois, bueno, a resolución da Dirección Xeral de Patrimonio, seguindo, digamos, os informes técnicos do Concello, pois era de conservar os restos in situ e poñer en valor o que era o edificio. Os restos, concretamente, bueno, vemos aquí a situación da zona de intervención dentro da muralla. Esta, en azul, é a zona na que intervimos nós no 2013, pero este é o Círculo das Artes, Praza Maior, e estas son as casas que se compraron, non? Pois, bueno, na excavación do 2005, tanto se interviu no interior dos solares, mediante catas, como no exterior, non? Nesa primeira resolución, bueno, o que mandaba pois era a conservación in situ dos restos desde a parte traseira, bueno, desde a cara interna da muralla, ata a parte traseira destes edificios, conservalos todos in situ, de poñeros en valor. A parte do edificio, nada máis, non? Como non especificaba nada máis esa resolución, bueno, a parte de algunhas alegacións que hubo por parte do Círculo, que, bueno, retrasou o que motivou outra resolución no 2008, etc. Bueno, finalmente, no 2013, encargáronos a nos a que era a excavación, o control arqueolóxico, consolidación dos restos e todo, do que era o edificio romano. O proxecto arquitectónico, despois de varias reunións que tuvemos ali no propio Círculo, que non foron tan así como decía Gonzalo, en un momento xa o tenso, penso, pero, pois, claro, o problema é que estamos ante un edificio que ocupa casi 100 metros cuadrados, non? Claro, para poñerlos en valor, para que foran visitables, non podían quedar ao aire libre. Había xente que dicía que sí, outros que non. A propiedade tampouco lle interesaba telos ao aire libre porque non os podían pisar. Querían poder pisalos por si en algún acto, porque esta zona que compraron era para disfrute deles tamén, non? Este patio traseiro. Por problemas de edificabilidade tamén co Pepe, non sei que pasaba, non podían subir máis dun metro de altura, entón, ao final, se puron a outra ventana arqueolóxica, pero, claro, para 100 metros cuadrados, non sei se hai moitas ventanas arqueolóxicas de 100 metros cuadrados. Claro, no proxecto que vimos todos e que se autorizou, unha cousa que se pinta, despois, cando vimos, os resultados, bueno, eu penso que non nos gustou moito a casi nada, non? Que é unha estrutura metálica. É moi forte. É moi forte, sí, porque, claro, os vidrios para, bueno, isto saben máis os arquitectos, non? Pero para que aguantaran o peso non sei cantos kilos por metro cuadrado, pois, bueno, ao final hai unha estrutura metálica que, bueno, cubre casi os restos desde a muralla. Despois, sí, vistos desde arriba, desde as escaleiras do círculo, pois, é bastante. No 2005 empezaron a excavación, non? No 2006 excavouse tamén unha ampliación da escaleira, fixose unha zapata, bueno, as escaleiras máis de seguridade dos edificios. No 2010 fixose a sondaxe da... Bueno, neste planimetría, que é do Concello de Lugo, vemos aquí o foro, vemos que a zona de intervención é esta de aquí, non? Como vemos, nesta zona é un baleiro moi grande, en canto a restos arqueolóxicos da cidade de Lucas Augusti, non? Na Praza Maior non temos datos, o que sí sabemos, pois eso, nesta zona hai un traínsula, unha calzada, a muralla que corta todo, e como veremos despois, pois, bueno, os restos que os vou falar agora, non? Esta foi a zona que nos tocou intervir. Unha vez xa se fixo o edificio, bueno, no 2000, como decía, no 2010 fixos esta zapata tamén, unhas escaleiras
de urxencia que tiñan que ter o salón de actos do edificio, as escaleras tamén de un gusto así un pouco tal, pero autorizadas e todo. E a zapata de formigón, escabou esta zona porque faltaban estes marxes de seguridade. O marxe oeste, norte e tamén toda na zona leste. Despois, no 2011, iniciaron tamén a excavación para outras escaleiras de seguridade tamén por sótanos dos edificios e escabouse esta zona, co cal quedaba por excavar todas estas zonas, un marxe de seguridade por aquí e todo isto. Mas despois a excavación ata a cota de obra dos restos a conservar e para que se puidéramos disfrutarlos tamén do que é o edificio. Na intervención, aparte deso, tamén se fixo no proxecto da ventana arqueolóxica, estaban contempladas unhos drenaxes que se fixeron, finalmente, unhos drenaxes perimetrais para evitar as augas, as filtracións, porque sabendo dos problemas que teñen as ventanas de Lugo, optouse por sacrificar parte dos restos que había alrededor do edificio, que nos serviu para documentar as fases anteriores do propio edificio, dándonos información moi valiosa, e eu penso que sirve 2 anos despois, vemos que, por exemplo, non hai filtracións, non hai os problemas de humidade que hai nas ventanas, hai outro tipo de problemas, dos que podemos falar despois, como son falta de limpieza, porque entra todo tipo de basura, desperdicios, e claro, o mantenimiento está a cargo da propiedade e non o fai, vamos. A nosa intervención, pois eso, como decía, foi excavar os restos que faltaban. Vou facer un resumen rapidísimo das fases. A parte das fases, temos unha fase de época romana, unha fase alta imperial, cun pavimento de cantos, de pequenos cantos de río, tipo Glaria, que, vendo todo isto, sería todo isto que vemos, esta mancha verde, e un pavimento que despois, nas seguintes excavacións que fixemos das zanjas perimetrais, nos solares da casa, na parte anterior da casa, cara a Praza Maior, controles que se fixeron e todo, este pavimento alto imperial, anterior á construción da muralla do edificio que estamos a falar, temos documentado, estamos en arqueoloxía urbana, non temos os límites, 60 metros, dirección norte-sur, uns 15-17 metros de anchura, que son os lindes dos solares, o que nos dá casi uns 1000 metros cuadrados de espacio aberto, un espacio público aberto, unha especie de plaza, sin ningún tipo de construcción relacionadas nesa fase. Sí que é certo que nesta zona, na zona leste, se documentou un derrubo bastante importante de lousas tomadas con mortero de cal, con opus escamenticium tamén, que se desmontou de un material imperial, restos de estuco e todo, posiblemente igual a algún edificio público que fora que poda estar debaixo do edificio colindante dos franciscanos. Na excavación destas fases que decíamos, deste pavimento de cantos, que tamén apareceu nunha carta que fixemos pegada a muralla, que xa fixeran tamén anteriormente nas outras intervencións, pois o pavimento chegámoslo a excavar precisamente nesas gabias de drenaxe. Deu moi pouco material, no que na construcción no propio pavimento, todo o material que deu foi un pouco de sigilata hispánica, antiimperial, un fragmento de gálica, os materiais máis tardíos que nos poden datar como mínimo a fase de construcción dese pavimento, pois son época Flavia, a principio do siglo II ou por aí, que nos dan estas gilatas hispánicas. Ese pavimento estaba asentado directamente sobre o sustrato, sobre un nivel anterior, que podía ser a terra vegetal do seu momento. Son o momento alto imperial que temos toda esa zona. Por riba dese pavimento de cantos, temos tamén en todas as zonas en que se excavou, había o seu nivel de abandono, que temos aquí a UE8022, tratábase dun depósito moi homoxéneo, limoso, duns 5 centímetros de espesor, e que tamén, acostumbrados ao material que aparece nubo en calquera intervención, que sobrepasa tal, isto a ser un espacio público saliu moi pouco material. Significativamente, o que máis saliu foron numismas, moi mal estado de conservación, pero dos que temos o máis tardío, este de Marco Aurelio, que tamén nos dá unha fecha a máis tardía, pois ao finais, témoslo por aí, segunda metade do século II, o que non quere dicir que non haxa materiais máis tardíos, porque sabemos que este nivel de abandono do pavimento está cortado pola muralla, porque o comprobamos, veremos despois, e a muralla, en todas as intervencións que se fixeron, onde se puido documentar esta estratigrafía con materiales, temos unha datación en torno a 270 en diante, co cal este pavimento pude chegar aí.
Ben, isto entra a fase alta imperial. Unha vez se falla a muralla, nesa zona, tamén nos serviu para documentar o momento da construcción da muralla, vemos que hai un acondicionamento do espacio. De feito, o edificio que foi construído, foi levantado inmediatamente despois da construcción da muralla, porque está a propia cimentación do edificio está sobre unha capa de gravilla, que veremos tamén agora, e esa capa de gravilla está por riba dos restos do intervalo. O intervalo da muralla, que veremos despois, nesa zona son 12 metros dun paquete moi homoxéneo de arxila local, que casi non deu material nas zonas en que se excavou, e que iba adosado á muralla. Co cal, constructivamente, é posterior o edificio á construcción da muralla. Se a construcción da muralla pensamos, non hai por que dudar, que é posterior a 270, máis uns anos que se tardaría en construir, que pensamos que seremos cantos anos, pois temos que a construcción deste momento constructivo deste edificio, pois é, finales do terceiro, moi pronto, principios do cuarto. A parte deso, pois hai outras zonas, na zona leste, por riba dese derrubo que falábamos dun edificio alto imperial e todo, temos uns paquetes, uns recheos, uns paquetes materiales moi homoxéneos, todos eles, con abundantes numismas todas de Claudio II gótico, que sempre salen relacionados con este momento da construcción da muralla, anéis, bueno, moito material, cerámicas, vidros, etc. Este pavimento de grava, estou falando así rapidísimamente das fases que documentamos, este pavimento de grava que está por riba do intervalo, por parte do intervalo da muralla, foi unha especie de botado que se fixo para construir o edificio por riba dele. Tamén excavamos parte deste pavimento de grava nas gabias, que destruíron restos, pero serviron tamén para documentar as fases anteriores ao propio edificio. Deu casi nada de material, tamén, pois, deunos neste caso, un antoniniano, non sei se tamén de Claudio II, pois tamén estamos o mesmo, finais do século III, etc. Despois, no propio edificio, do que excavamos nós, no propio pavimento, despois falarei do edificio, o pavimento do edificio do Pusignino, bueno, non conservaba moito morteiro de cal, era máis un outro rubro, pero na excavación da gavia oeste do edificio, desde Naxe excavamos parte do pavimento, onde estaba máis desfeito, aproveitamos para facer a gavia. Pois nesa excavación tamén aportou materiales, que estes conoces bastante ben tamén Adolfo, saliu varios fragmentos de cerámica, que non é de Lugo, son producións aquitano-tarraconenses, acta, que chama. Este en concreto é a forma 701A, que ven sendo con esa mesma cronoloxía, finais do terceiro, principios do cuarto. En Lugo casi non ten aparecido cerámica deste tipo, conozcamos. Preguntei a todos que acabaron, os materiales que vienen de Lugo xa son bastantes. Os únicos datos que temos que aparecen foran na calle Bañá, no mosaico, que tamén é desa cronoloxía. Despois en Lugo sí que hai en San Cibrao, ten aparecido en outras zonas. Ben, por debaixo do pavimento do Pusilino, apareceu, veremoslo despois en fotos, apareceu o nivel de preparación con as lousas de chapacuña, a modo de aislante, e tamén o levantalo, pois tamén, dun material, como vemos aquí, tardío, hispánicas tardías, unha 37, un plato dunha 15-17, tamén outra moneda tamén de Claudio II, vidros tamén baixo imperiais, bueno, o que cala a adaptación deste complexo século IV, principio do século IV, cando menos, non? No abandono deste edificio, os poucos restos que podemos excavar, recordemos que isto foi excavado previamente a outras zonas, documentamos unha fase de reutilización do edificio, posiblemente na segunda metade do século IV, e no seu abandono tamén atopamos restos, entre eles un fragmento de sigilata africana, unha 59, non? 59A, unha 59A, que tamén dá con esa adaptación, 320, 380, 400, máis ou menos, non? Máis ou menos. O mismo que nun muro que finalmente desmontamos, que estaba dentro do interior do propio edificio, dunha fase posterior, que rompía bastante o esquema inicial do edificio, entón, en consenso cos técnicos da Dirección Xeral e do Concello, levantamos, escavouse, tamén, o mismo, materiales tamén, pois, neste caso, un pouco máis tardíos, polo tema da moneda de circunstancia, pois vamos a segunda metade do século IV tamén, un fondo de sigilata africana, de exemplo, unha imitación engovada de produción lucense dun hábito tardía, tamén do século IV, bueno, materiais do cuarto avanzado. Outra fase que documentamos na intervención, residual, foi unha fosa co seu depósito de comatación relacionada co convento das Agustinas Recoletas, que está a escasos metros, que
foi fundado a mediados do século XVII por aí, e, bueno, nos interior, pois, documentamos, saliu bastante cerámica, pois, eso, de época romana, baixo medieval e moderna, como estamos aquí. Ben, vale, caña. Os restos que atopamos eran estes, hasta aquí chegaba o intervalo da muralla. Estes son os muros da segunda fase, que desde que se desmontou, quedou así finalmente, e vemos que, bueno, cando excavamos o máis de seguridade oeste deste edificio, todos tiñamos esperanza de que salise o muro de peche por lado oeste, pois se tiña entrada e todo, pero non, podemos comprobar que continuaba, e foi cortado pola cimentación do edificio decimonónico do Círculo das Artes, non? Isto é os restos que enseñamos antes, isto é a sondaxe que se fixo pegada á muralla, onde documentamos ese mismo pavimento, ese nivel de abandono, e por riba del, incluso o nivel de construcción, un pavimento con buratos de poste, restos de nucido de cal, pizarra e tal, posiblemente do momento constructivo da muralla, porque por riba del está un intervalo, que todo este pegote amarillo que viña por aquí. Son 12 metros, e, bueno, na resolución tamén poñía que había que conservar os restos hasta a súa posta en valor para a construcción dos edificios, bueno, as obras. Tiñamos medo que estuvera todo desfeito, porque estaban máquinas por riba e todo, pero, bueno, estaba en perfecto estado, foi tapado con xeo textil, area, os muros estaban encofrados cos anteriores arqueólogos, restauradores, que foi Gonzalo de Vic, deixaron moi ben. Con area, por riba delo todo, pois, 1 metro de recheo, por riba un enrollado de ferro con hormigón, que houve que picar, fixemos o bandito control arqueolóxico para levantar todo, e, bueno, o edificio conservaba así, non? Isto é antes da súa excavación. Despois o que falamos antes, empezamos ca excavación dos márgenes de seguridade laterais e, bueno, comprobando como a gaballa de construcción do edificio de Círculo das Artes pues, cortara tanto os niveles de derrubo, de abandono, como o propio pavimento do posinino do edificio. Unha vez levantamos o murete ese, pois vimos que, bueno, estaba sentado no propio pavimento e nada, despois comenzamos, bueno, na zona norte, aquí no límite cos edificios que se excavaran previamente, tamén documentamos 2 plataformas que se poden intentar igual, posiblemente igual 2 plataformas para o centro igual de alguna estrutura, tipo pórtico ou algo pechado, pero non sabemos. Os materiales que deron ca súa excavación son coincidentes, bueno, os mesmos que no resto da intervención, é dicir, finales do terceiro, principios do cuarto. Na zona leste, o que faláramos, ao lado do ábside, ou, bueno, o raciña, mellor igual unha praciña, non? Semicircular. Nesta zona, pois, tiñamos restos dun testigo, porque había restos de pavimento da segunda fase, esa que falamos do século IV, e por debaixo estaba os restos dun derrumbe altimperial, co morteiro de cal. A construción deste edificio é toda a base de pizarra, bueno, ten unha banqueta de cuarcitas e cuarzos, e por riba os muros son de lousa tomadas con arxila. O derrume que salía aquí nesta zona, que chegaba hasta aquí, pode estar relacionado con un edificio que pode haber nesa zona e alto imperial, que falamos. Non sabemos se público, se de que tipo, o que sí que sabemos é que cando se abriu a porta da muralla tamén a finais do 19, precisamente cando se fixo o Círculo das Artes, apareceron nesa mesma zona 3 ou 4 aras, 2 ou 3, bueno, dedicados ao mismo deus indígena, para Maraeco. Hai investigadores entre os condenados, bueno, que dicen que nesa zona podría haber un templo dedicado, bueno, un templo pagano, non sabemos. O que sí que non sabemos tampouco é este edificio chamanlle templo, pero tampouco temos datos. Sí que é certo que ten unha planta singular, non é das típicas cabezas de nube, exenta por todos os lados, falta saber como continuaba por esta zona, pero, bueno, tampouco ten unha planta basilical, como se deu a decir. Vemos aquí, desde a muralla, o que é o intervalo, aquí vexe moito mellor, todo este paquete de arcilla, o edificio estaría por riba del, e aquí a cata que se fixo, non? Esta cata que xa fixeran previamente, bueno, Mariluz e Paco, cando excavaron, nos ampliamos a cara ao leste, e foi cando podemos documentar parte do pavimento de Glaria, alto imperial, e o seu nivel de abandono, cortados por la cimentación, que chegaba a estos sustratos e sigue baixando. Podemos documentar este pavimento, posiblemente construtivo da muralla, e o intervalo. Bueno, sabemos tamén a cimentación, hasta aquí non era vista, a partir de aquí está moito mellor feita, e no testigo, toda esta zona que se excavou, ainda conservaba restos do enlucido da cal. A muralla de Lugo, nas zonas que sabemos que non estuvo expostas as inclemencias do tempo, que hai recheos, conserva os restos do enlucido de cal. Este é unha visual do edificio, e, bueno, comenzamos despois o que falábamos,
que a realización da excavación das gabias perimetrais, os drenaxes. Aquí vemos a preparación do pavimento de Chapacuña de Lousas, o que falamos antes, por debaixo o nivel de abandono do pavimento alto imperial, que tamén, o sea, en todas as zonas sí que se excavou hasta o sustrato, aparecía o pavimento alto imperial del área. O sea, estamos ante unha praza pública de, pois eso, a saber que medidas, non? Igual relacionado con o edificio público pela zona, non sabemos. Na zona norte, pois o mesmo, o pavimento debaixo dos restos destas estruturas relacionadas co templo, pois o pavimento. Por debaixo xa o sustrato. Na mesma gavia onde se meteu o drenaxe perimetral, aproveitouse para meter as zapatas da estrutura metálica que veremos despois. Esta é na zona norte. Vale. E nada, seguimos facendo o que son os drenaxes perimetrais, comprobando o mesmo pavimento, e nada, despois fotos da instalación dos drenaxes, etc. Como se acondicionou a zona que se puxo, que se conservou o sitio, pero, bueno, para disfrute público, con drenaxes, xeotextil, etc. E nada, a instalación da estrutura metálica, como está aquí xa o edificio consolidado, instalación dos vídeos, fotos xa acabo. Un panel informativo e un pouco máis. E nada máis. Moitas gracias. Deixaros estar. Casi empezamos o debate así a toda velocidade. Os que non caben na mesa poden intervir desde o público e así que irá... Quen quere intervir, por favor, que diga o seu nome para a grabación. Se ninguén se decide, empezo eu. Entón, vou facer unha pregunta referida ao tema de Vigo, exactamente a intervención de Marqués de Valladares. Entón, a pregunta é sobre, por un lado, cal é o grado de interese da conservación in situ desos restos e da súa musealización, que de alguma maneira Juan Carlos comentou, e quixera preguntarle a Adolfo, xa no contexto do conxunto do xacemento romano de Vigo, que interese ten a conservación in situ desos restos e a súa musealización, e a Juan Carlos si técnicamente eso é viable fora dos condicionantes de tipo urbanístico, etc. Espera, perdón. Pois, como xa sinalou Juan Carlos, das factorías de salga que temos na ría é a mellor conservada, sen lugar a dúbidas. E en Galicia, pois tamén, o sea, sigue sendo a maioría delas están ou sin excavar ou moitas delas foron destruídas cando se excavaron e non se conservaron. Marqués de Valladares convertiu prácticamente nun único, unha día de hoxe que se pode afrontar a súa apertura pública, o seu traballo. E, ademais, Juan Carlos ha dixo, o propio carácter da cidade, asentada desde o século XVIII, tamén, nesa explotación dos recursos mariños, sobre todo no mundo da conserva e da pesca e da conserva, pois é realmente interesante para a sociedade viguesa tamén ter ese punto de apoio histórico, e ver como isto non é do recente, sino xa ven desde hai moitísimos séculos, e aí radica un pouco tamén a súa importancia, tanto polo seu estado de conservación, se trata dun xacemento prácticamente único, e despois pola identidade que conleva para a cidade. Ben, con respecto ás posibilidades do edificio, vamos a decir, é un sitio complicado. A resolución, penso que do ano 2005, a resolución da Dirección Xeral na que se establece a superficie a conservar in situ, esa superficie do extremo norte, cinguido estrictamente aos vestixios da factoría de Salga. Por tanto, é unha superficie pequena, seguramente comprometida a efectos de resolvelo cos lindantes e coa propia parcela. Agora o propietario outro, que non aquel,
que no seu momento conveniara tamén, non, co Xunta de Concello, é unha parcela complicada, que ao mellor non dispón de moito espacio, non teño claro se en altura o planeamento permitiría facer algún tipo de aproveitamento que servira de sala onde se pudieran, bueno, dispor información, recursos museográficos, etc., pero que é estrictamente o vestixio arqueolóxico está moi confinado, en principio, por unha cuestión de propiedade, con dificultades para ampliálo. Sería desexable, seguramente, o que pasa que aí entramos no conflicto de edificabilidade e, sobre todo, no suposto de que se fora a unha negociación para obter máis espacio ou se fora a expropiar, canto costa eso, un metro cuadrado, o que decía antes, non hai mecanismos dispostos bueno, en principio no plan xeral municipal que prevean situacións como estas e que aporten solucións, claro. Pero, bueno, por moi pequeno que quedara, sería como, vamos a decir, que podía ser como unha especie de ventana na que te podes meter dentro. Non ten ademais un problema engadido que é o acceso. Ou venden de Alameda, polo norte, ou venden do sur, pola propia rúa Marqués de Valladares. Con todo, por máis cinguido que quede a estrutura ao vestixo arqueolóxico, bueno, seguro que hai solucións arquitectónicas para facelo lucido, sí. Eu insistía neste tema que é un pouco unha cuestión de oportunidade, de decir, estamos conservando aquilo que nos é viable conservar desde o punto de vista da oportunidade, polas condicións nas que está, ou polo interese ou valor que ten, que é o caso, non sei se é o exemplo de Lugo, é así, se conserva por o interés que ten en relación co xacemento, se conserva pola oportunidade. A mellor as dúas cousas, pero en xeral eu creo que todo que hai bastantes puntos que se conservaron restos e que son máis ou menos visitables, teñen entidade. Logo hai outras cosas que hubo algunhas, eu creo que nestes últimos 30 anos hubo alguna cosa que tal vez debería haberse conservado. E logo, aparte, logo hai moitas cosas que son, digamos, dentro, en sitios moi compartimentados, de casas, fragmentos de muros, de pavimentos, a veces, que van servindo ya o servicio municipal para ir reconstruindo a imaxe da cidade, pero que tampouco teñen un valor, non digo monumental, sino simplemente casi explicatorio, non sei, eso. Bueno, pero aí tamén é un pouco a oportunidade. Hai que recordar que, no caso do Lugo, a excepción, por exemplo, no caso dos mosaicos, que foi realizado en ámbito privado, E a do lado tamén, e a do lado tamén, que efectivamente que están conservados, ainda que non están expostos ao público, pero houve unha problemática bastante gorda, e máis, o Concello tuvo que intervir e adquirir o solar, o baixo, se tuvo que comprarlo. Nos outros casos, a oportunidade é que eran espacios públicos. Entón, eso tamén facilitou, ainda que o mellor os restos non acompañan a entidade e a monumentalidade, pero sí que xoga a favor o que sean espacios públicos donde que, por exemplo, tanto nas plazas como nas rúas, ou no caso do círculo, un espacio aberto, que, por outro lado, tamén se daba a circunstancia de que é un espacio cultural, no caso do círculo, no caso do vicerrectorado, que a pesar tamén da problemática do punto de vista da construcción, con moitos cambios, unha gran inversión. Cambios tamén, pero que o feito de que fora tamén a sede do vicerrectorado unha administración como a universidade, evidentemente, eso facilitou tamén a labor. O sea, conxugan os dos aspectos. Xulio, Rebeca. O Rebeca. Te cede. Bueno, aos compañeros de Lugo, unha pregunta. Eu teño unha impresión, é dicir, nos últimos anos, eu visitei a Lugo no Brán, polo menos no Brán, vexo que hai un incremento do turismo moi notable. Vos pensades que ten algo que ver ese incremento do turismo, non só turismo europeo tamén, co boom arqueolóxico da cidade de Roma? Eu non ligaría só ao boom arqueolóxico, o que pasa é que iso é un factor que contribuiu. Para min o mundo do turismo, o do turismo xeral, en concreto o turismo cultural, sobre todo en Lugo, ten que ver con a declaración da muralla no ano 2000 como Patrimonio de Humanidade, porque iso abriu moito o mercado turístico aos diferentes sectores. O que pasa que, claro, ao ter a maiores un factor como son os restos arqueolóxicos, que, por outra parte, axudan a contextualizar a muralla no que era a cidade romana, pois, evidentemente, iso é un factor a ter en conta e que, tal como, por exemplo, están reflectindo as estadísticas
das oficinas de turismo convírtese, por exemplo, no caso da Casa dos Mosaicos e últimamente o Vicerrectorado, nos dos elementos máis visitables despois da catedral, perdón, despois da muralla, por riba da catedral ou por riba de outros elementos máis tradicionais. Entón, eso, de alguna forma, evidentemente, contribuye a atraer, non sei se turistas dun perfil específico, pero sí, de alguna forma, a difundir a imaxe de Lugo no exterior. Un pouco a pregunta que ia facería no mesmo sentido, non? Unha das cousas que nos interesaba neste encontro non solamente era analizar os dous casos concretos e bueno, como se está desenvolvendo a arqueoloxía urbana nos casos de Lugo e Vigo, senón tamén ver que problemática temos ou que problemática tedes ou como afrontar a musealización dos yacementos arqueolóxicos in situ, non? Que tipo de factores se teñen que dar para que isto se poda levar a cabo. Eso por unha banda. E por outra banda, como vedes que a cidadanía está un pouco respondendo a este tipo de iniciativas, tanto no caso de Lugo como no caso de Vigo, non? Respondo por Lugo. No caso, iso é un dato importante. A arqueoloxía en Lugo empezou a ser como un elemento extraño, e os arqueólogos como ser unha especie rara, a vernos prácticamente con malos ollos, ya casi tirarnos pedras, a de repente a convertirse digamos, nun valor increchendo. É dicir, a cidadanía nese sentido evolucionou ao mesmo tempo que evolucionou a arqueoloxía no sentido de que empezou a considerar e apreciar o valor patrimonial desos restos e darse conta de que, además, bueno, hai unhas particularidades. Lugo, como apuntaba antes, é unha cidade pequena, carente de industria, entonces hai que dicir que tamén que, desde o punto de vista da administración, tanto a local como a autonómica, se apostou por un determinado perfil de cidade que é unha cidade patrimonial, que ten que vivir fundamentalmente deses recursos. Entonces, a cidadanía foi consciente deso. En ese sentido, eu creo que cambiou bastante a percepción que hai, o que houve nos últimos anos, por menos eu falo da mesma experiencia que viví nos primeiros anos, con relación ao que foi a arqueoloxía, aínda que, evidentemente, hoxe, o que é a excavación arqueolóxica e o que son as intervencións de carácter no ámbito privado, siguen sendo unha carga, pois, sobre todo para a persona que é afectada. Pero, do punto de vista da cidadanía en xeral, eu creo que hai unha aceptación notable. Na restauración, quizás o maior problema que temos, eu penso que é o mantemento. Porque casi todas, a cabo, sobre todo en Lugo, supoño que en outros sitios tamén, hai o problema da humedade, que vale, auga, digamos, por todas partes, fungos... Ese mismo problema xa o ten a propia muralla. Claro, bueno, a muralla, digamos que se non se asume claramente que eso vai ter un mantemento, e ese mantemento ten un coste, evidentemente. E aí, quizás, eu penso que se está fallando algo, porque... ¿No? Bueno, ahora mismo hai que dicir que o mantemento en cuanto aos restos arqueolóxicos conservados está nas mãos do Concello. Se excepcionamos o caso do Vicerrectorado, o mantemento dos restos, o mantemento adual en cuanto a temas de limpieza e restauración, é o Concello que leva o peso deles. Me refiro nas termas. Me refiro, bueno, exactamente, xa digo, deixando a parte da muralla, que é un caso moi específico, pero un volumen máis importante. Entón, aí é onde teñen que intervir as administracións. Onde teñen as administracións, digamos, entenderse para xogar nese sentido, porque evidentemente non ten sentido conservar algo que, ao fin e ao cabo, despois encima se vai a presentar ao público dunha forma, pois eso, peor que ben, non? É un caso que temos aí, que o mellor agora non se houbera feito. Pero, bueno, decir, tamén, que dicir que, en algún caso, no caso das ventanas arqueolóxicas que se están nas rúas, foi alguna cousa tamén de algún sitio experimental, porque, evidentemente, as condicións de Lugo son específicas, entón hai que ver a evolución ao largo dun certo tempo. Da forma agora fixe unha certa serie de probas que, en algúns casos, deu resultado, e o exemplo da Praza Santa María, co resto da piscina romana, que se mantén perfectamente. En cambio, hai outros restos, como o famoso acueducto ou da Porta Novocel, que teñen unha conservación bastante peor. Hai outro tema que igual planteou Xulio cando falou do traballo cos materiais, non? E a quen corresponde o estudio, o análisis, ou a quen debería corresponder,
E me parece impresionante que Juan Carlos dixeches que 80.000. A pregunta é, que pasa con todos esos materiais? Onde están? Que se fe con eles? Que tipo de estudos, traballos? Como a investigación pode acceder a esos materiais? En que condicións? Eu antes saquei un tema, igual hasta parecen que estaba aí mirando a peseta e tal, non? Cos meus problemas, pero, bueno, o traía en relación con isto, precisamente. É dicir, que, sobre todo, no que ten que ver coas grandes excavacións, porque non é o mesmo unha intervención pequena, que non xenera unha gran cantidad de información, que normalmente con un único informe se despacha, e a veces con pouco material, que grandes excavacións, bueno, logo Marqués de Valladares é unha delas, non? E do que coñezo en Lugo, moitas delas, por suposto, pero do que sei, por exemplo, supoño que a de Roberto, tamén a do Reitorado, sei que tamén é unha intervención moi complexa, non? En canto a cantidad de materiais, a cantidad de datos que hai que procesar. Entonces, eu vexo aí dúas cuestións. Unha, como ben decía Xulio, falta quen cosa toda esa información. En principio, a xente que cose esa información podía ser xente de centros de investigación, non? Por exemplo, a universidade, traballando, encardinándose cos equipos municipais onde os hai e coas empresas de arqueoloxía. Me parece que sería interesante explorar esa vía que, ás veces que se explora, funciona ben. Bueno, Marqués de Valladares, por exemplo, con Adolfo. Hemos colaborado, a él lle viu ben os materiais para a súa tese, non nos viu ben ese estudo tan pormenorizado para poder axustar momentos de funcionamento e de amortización das pías de salgadura, da fábrica de salga en xeral, por exemplo. Un exemplo concreto. A cuestión é, a marxen desos programas, que non sei no caso de Lugo, pero desde logo no caso de Vigo, non hai correspondencia na cantidad de información que se xenera coa estrutura de que dispón do Concello para sacarlle parte desa información. Bueno, está ben que se inaugure esta exposición que comisaría Adolfo o próximo mércoles e tal, pero só hai un arqueólogo municipal, que só coa xestión non daría feito de ninguna maneira noutras cuestións que teñen máis que ver coa difusión, e se falamos de que a cidadanía se implique, a cidadanía ten que entender, ten que ter información, ten que disfrutar deso, a marxen das cuestións de turismo. E depois a outra cuestión máis puntual é a que ten que ver con as grandes excavacións, dispor do financiamento axeitado para acometer todo ese procesado de datos. Os materiais, por descontado, e o resto de información. Os materiais, esos 80, casi todos, están depositados no Museo Municipal. Casi todos. E están todos inventariados. Financiados en parte por Anta de Moura. A cuestión é que, onde digo antes, que probablemente é necesario que haxa eu non sei se o mellor incluso, Xulio falaba de carbono 14, outras analíticas. A mí, nas excavacións grandes, me parece que sería interesante que non sei se a Xunta ou a Administración local, pero que asumira tamén a memoria de intervención. Porque non é fácil explicarle ao promotor que ten que asumir a memoria, ten que pagar o inventario dos materiais, e dices, esos materiais, mira, esos materiais ten a consideración de dominio público e, por tanto, van a acabar nunha vitrina no museo. Entón, por que teño que pagar eu? Esas que son as preguntas que sempre están aí, a veces teñen difícil resposta. Non creo que, o mellor, todas as intervencións teñen que ser financiadas as memorias e os materiais polo promotor. As grandes, penso que sería mellor interesante que se asumira a Dirección Xeral. Ademais, igual así se solucionaba outro problema. E é, como podes presupostar un tratamento de materiais de máis de 80.000 pezas antes de empezar o traballo? Pois iso é o que hai que facer e o que se falla habitualmente, senón non hai ningún tipo de acordo. Aí hai moito marxen, pero creo que ese marxen se ten que ventilar en normativa. Agora, por exemplo, non me quero estender máis, pero, por exemplo, a nova lei, artigo, non me lembro, 63, non me lembro que artigo é, soluciona un problema que puso encima da mesa o decreto que hai en vigor, o 199-97. O problema é, o decreto dice, quen inicia o expediente? O promotor, cando se trata dunha obra, pero a partir de aí, só lle pide responsabilidades ao arqueólogo director. Entrega o informe, deposita materiais, entrega a memoria. Non o promotor. Isto é contradictorio co procedimento administrativo que o que fala é do concepto de interesado. O interesado é quen inicia o expediente, que sería o promotor.
e quen ten que rematalo. Bueno, a lei nova soluciona ese problema, porque está dicindo claramente que o promotor ten que entregar a memoria técnica de intervención. Eso está ben. Outra cousa é como se valora. A mí me parece que sería interesante, sería máis carga de traballo para os arqueólogos da Xunta, pero que igual sería interesante que se diferenciara o traballo de campo e, ao final, houbera mellor incluso que se lleve unha peritaxe por parte dos técnicos da administración da Xunta, dicindo, bueno, pues isto, con este volumen de materiales, significa tanto tempo de traballo, non? Nos casos nos que o promotor estivera obrigado a pagar ese traballo, polo menos iba a ter unha tasación oficial e unha obrigación que viría dada polo que estivera reglamentado na lei ou no decreto. Non me estendo máis. Roberto e Rebeca. Sí, o fillo do que decía Juan Carlos, o que decía tamén en Xulio, o tema dos materiales, ao marxe de a quen lle corresponda o financiamento, non? Sexa público ou privado, sea a universidade ou que teña que estudiar, a responsabilidade cae no director, pero o que sí que se debería facer, se vai facer un decreto novo, eu penso que sería especificar de moito mellor, de outro xeito, o tema xa da entrega de memorias, informes, etc., documentos, planimetrías, bases de datos dos materiales, dos inventarios, porque se non explica nada un inventario de poñer romano medieval. É dicir, é xa curso expediente. Eu, na realización da miña tese, estuve vendo materiales, inventarios de materiales, e claro, eso non é un estudio material. E Adolfo pode decir. O sea, debería haber unha xestión coordinada deses datos para traballar todos cos mesmos campos. Non é tan difícil. Feito por especialistas ou por o que fora. Penso, porque non pode ser... Ponerlo de acordo a todo o mundo para os campos, eso é... Non, claro. Xa sei que os mundos de Yupi, pero algo mínimo. Algo mínimo, porque senón o único que se vai é sacar terra. Porque para decir que é alto imperial, baixo imperial, non fai falta que os materiales, porque hai que afinar, hai que estudiar todos os materiales. E os materiales, o que está moi de moda ahora, que si estudios de lámina delgada, lámina non sei que, pero o primeiro que hai que facer é siglar, lavar, inventariar. Por producións, os que estudiamos materiales, sempre dicimos un inventario mínimo, feito por especialistas. Eu, se me salen ánforas, falo con Adolfo, o primeiro, con un especialista de ánforas, non pon ánfora. Iso que inventario é? Cerámica común. Cerámica común é todo que non sabemos o que é. Sigilata. Hai que empezar a chamar as cousas por seu nome. E iso ten, penso eu, pois senón, o que se fai é sacar terra. E despois, outro tema. A onde van eses materiales? En estudio. A responsabilidade cae no director. Porque o museo ten que ter medidas de seguridade para eses materiales. E o director na súa casa pode estar perfectamente en estudio. Se son materiales do dominio público, o material teria que sair da excavación directamente para o museo e estudiarlo no museo, a que lle correspondera. Porque senón, eu tamén teño materiales no meu local, pero para facer a tesis, estou facendo un peregrinaxe por casas de arqueólogos, museos, todo eso, e é vergonzoso. O sea, hai que dicir así as cousas, é vergonzoso, eso non pode ser. E a culpa é de todos, eu entendo a culpa, pero é de todos. As administracións, locais, autonómicas, da universidade, a primeira, por non ter equipos coordinados que fagan o traballo en equipo, non sei, agora, eu penso que é un momento, fixose unha lei de patrimonio, penso que é un momento, cando se desenvolva o decreto, facelo, porque para seguir nas mismas, é moi fácil sancionar o director, meterse toda a responsabilidade, meter a responsabilidade de pagar o promotor, e sacamos o expediente de encima, pero con eso non chega como ciudadano que paga impostos. Penso, deixo isto aquí, e non sei que pensan os demais. Rebeca e despois xa. Un minuto porque, como sabedes, o Concello pecha e temos que marchar. A mí parece, estou totalmente de acordo co que dixechedes, me parece importante que volva a sair este tema que saiu hai 2 semanas nas xornadas que tivemos sobre a situación actual da arqueoloxía en Galicia, porque efectivamente é un problema moi gordo que temos coa xestión da información resultante das intervencións arqueolóxicas e, sobre todo, de grandes intervencións arqueolóxicas. É un problema o que temos cos materiais, o que temos coas memorias. Efectivamente, hai que aproveitar este contexto para, dunha vez, chegar a un consenso, decidir como temos que entregar os materiais, non somente os materiais arqueolóxicos, sino como hai que registrar a información estratigráfica, etc., etc.
Por eso insto a que, por favor, que poida cubra a enquisa que abrimos, a ver se a partir de aí sacamos un documento que nos poda valer para todos, ¿no? Iago, Boas tardes, Iago Serra. Eu voto en falla un tema moi importante. A realidade é que se está actuando en un conxunto histórico que é un BIC. E un BIC se corresponde con unha serie de relacións espaciais que se conforman con edificacións e que todo eso ten unha estrutura que así foi considerada monumento, BIC, ben de interés cultural. As intervencións están entrando no Sulchan, que sí, que é parte do conxunto histórico, pero está dentro desa entidade, dentro desa unidade. Eu, a veces, vexo as intervencións arqueolóxicas que despois quedan abertas para poder ser apreciadas, deleitadas, en fin, de alguna forma experimentadas como ben cultural que se pon aireado e aparece aí de enorme interés para a comprensión da historia. Sí, pero na forma de facer esas ventanas, esas fiestas para dar cobixo, digamos, accesibilidade, como dice a Constitución e a Lei de Patrimonio Cultural, pues entra a desvirtuar a veces ese espacio construído, ese espacio que é un monumento, un BIC. E non quero dicir que os proxectos son malos, non quero dicir que a mellor o asesoramento dos arqueólogos en esos elementos que se poñen aí engadidos en esa relación espacial, pero eu penso que obriga a eso, e que despois está a conservación. Conservación, si non se está asegurada esa permanencia dentro de ben cultural que se acaba de airear e poñer en coñecemento, eu penso que a responsabilidade ten que estar non a esperas de que, bueno, non se mentira, chea de humedade. Pois iso ten que ser unha idea de proxecto, conservar esa autenticidade, non? E esos proxectos que eu coñezo algúns, pois realmente non están en ese ánimo de obrigación preproxectual e, por supuesto, proxectual. E os resultados son os que están aí. Eu coñezo moi ben o tema de Cartagena. Estuve 3 anos ou 4 anos indo cada 15 ou 20 días a Cartagena e, desde logo, pola afición que me recoñecedes casi todos, non paraba de ver esas cousas que hai ali en Cartagena. E realmente só hai unha que me parece acertada, que foi aquela que fixo Moneo, que todos coñeceredes, que é o tema do Coliseo e dos ou 3 edificios modernistas que interpretou en unha unidade conxunta sin darlle máis valores arquitectónicos ou artísticos ou históricos a un que a outros en esa entidade, claro, Moneo, e iso está aí, pero hai que aprender esas cuestións, non? Así que, se vou por unha plaza e vexo que esa plaza decimonónica ten unha relación espacial concreta, conformadas con uns materiais, unhas texturas, e de repente, a parte máis importante, que é o pavimento de todo o tema arquitectónico, do territorio, da cidade, está agujereado. Bueno, pues a mellor hai que replantearse esas cousas tamén, porque desdice ao tema do ben de interés cultural que é o conjunto histórico, pero tamén eu penso que a percepción dese valor arquitectónico, arqueolóxico que se está poñendo en coñecemento directo. Entón, a mí esa reflexión a mí me parece moi importante e quizás simplemente a coloco aquí por si a mellor hai que facer algunha, digamos, con casos concretos, algunha reflexión posterior. Sí, igual podríamos facer outro debate sobre esa temática, ¿no? Sobre a maneira de musealizar os restos na cidade. A última palabra de Bueno, con respecto ao tema dos materiales, a Braira sabe que é un problema que me preocupa. Creo que para min o problema máis grande é a falta de entendimento, conversa, acordos, non sei exactamente o que ten que haber, diálogos entre todas as esferas arqueolóxicas
que están funcionando. Profesión, museo, universidade, administracións múltiples, e hai problemas moi importantes de fondo. Por outro lado, para min está o problema de como estamos concebindo a arqueoloxía, a intervención arqueolóxica. Estamos concebindo a intervención arqueolóxica como unha intervención en campo, ¿no?, en donde recuperamos unha evidencia e desenterramos unhas estruturas, ¿no? E despois a preocupación, eu escoito continuamente a musealización de estruturas e poucas veces a musealización da imaxen do que aí saleu, que é bastante máis complicada. Entonces, é unha arqueoloxía da obviedade. Mira, un muro. Eu non sei a vos, a min a verdade é que ver restos de muros non me gusta nada. Si non ten un significado ou unha entidade. Entonces, realmente as intervencións arqueolóxicas actualmente, e é un paso importante que hai que dar, lle falta o paso de se vai escavar determinado tipo de xacimentos, teñen que estar previstas unha batería de especialistas que obrigatoriamente deberían estar implicados. Que non pode ser unha carga para o promotor, por suposto. Se algo é de interés social, ten que ser a sociedade quen o asume, non? Entonces, ese é realmente un dos problemas. E o problema despois é a ver quen quere estudiar este material. Estás mencionando a palabra tesis. Unhas tesis parece que o salvan todo. A gratuidade ou un grupo, como se non supéramos que as universidades están compostas por 2, 3 personas e pouco máis. O sea, estamos pensando, non sei en que plantillas e en equipos de investigación. Imagínate as empresas de arqueoloxía, Pepa. Imagínate os proxectos, cantos se poden autorizar en Galicia cada ano. Imagínate cantos arqueólogos hai. Por iso que é un problema gordo. Que un problema moi gordo. Se a universidade non pode exixirlo a entes privados que están autorizando calquer tipo de intervención por aí, que sacan terra, pero eso, deixamos un muro aí, pero ni sabemos os materiais que apareceron, ni analíticas, ni nada, por eso. Eso é o problema de todos. Pero non podemos olvidarnos que a universidade culpable de funcionar mal durante tempo unha arqueoloxía da investigación quedou a marxen desde fai moitos anos, quedou completamente a marxen se a universidade non ten posibilidades de ter unha dotación económica, cousa que non ocorre por ningunha vía, cada vez é máis complicado, pois é un problema de todos. Non é un problema de todos, pero é que incluso a hora de acceder a material, e incluso cando xa está depositado nun museo, tes máis dificultades por estar mezclado aí o valor patrimonial co valor documental e o acceso material é tremendamente complicado. Disculpa, creo que o tema está claro e podemos trasladar a discusión á praza porque senón nos van a encerrar aquí dentro. Vale, moitas grazas a todos. Gracias.